Ola, moi boa tarde. Boa tarde a todas e a todos. Vamos a comenzar o pleno do mes de xullo, pleno ordinario. Boa tarde aos veciños e veciños que nos teades escoitando e vendo. E un mes máis, continuamos evidentemente cos plenos telemáticos. A situación do COVID, a verdad que os últimos días non nos deron demasiadas alegrías, así que, espero que todos estean ben e vamos a iniciar o pleno. A secretaria ten a palabra. Paula, cando queres podemos iniciar o pleno. Boa tarde. Boa tarde. Punto número 1 da orde do día, asunto 4897, aprobación da acta da sesión anterior. Elevase así a aprobación do pleno o borrador da acta 610 da sesión ordinaria correspondente o 29 de xuño de 2021. Hai algo sobre a acta do pleno anterior? Sometémosla a votación, damos consentimento a aprobación. Vale, parece que non hai ninguna incidencia que reseñar, así que aprobamos a acta. Queda aprobada, Paula. Grazas, alcalde. Punto número 2 da orde do día, asunto 4898, expediente 1303-2021, primeira modificación das bases de execución do orzamento xeral do exercicio 2021. Expediente elevado á consideración da Comisión Informativa de Facenda, Gobernación e Contas en sesión ordinaria realizada con data 21 de xullo de 2021, no que constaban proposta de modificación das bases número 11, número 22 e 51 de execución do orzamento xeral do exercicio 2021 xunto con sendos informes de intervención e de secretaría. Salvo indicación en sentido contrario, o alcalde darase lectura extractada ao ditame adoptado así pola Comisión Informativa. Pois ben, tras dar conta do literal da nova redacción que se propón para cada unha destas bases, sometida a votación ordinaria polo voto favorable da totalidade de membros presentes, a Comisión eleva a consideración plenaria o seguinte ditame: prestar a aprobación a modificación da base 11ª de execución do presuposto a 22ª e a 51ª. Pola súa extensión, alcalde, se queredes dou lectura íntegra, a cada unha delas, ou non sei se quere xa o poñente dar explicación polo miúdo do seu contido. Sí, eu creo que o expediente pasou por comisión informativa, está informada, entón, se vos parece, podemos abrir un turno de intervención e antes de, por suposto, da votación. Abrimos ese turno de intervención, empezando polo presidente da comisión. Sí, vamos a ver, se trata da modificación de tres bases de execución do orzamento, da base 11, da 22 e da 51. Vou explicar unha por unha. A primeira delas é a base 11, fai referencia a créditos ampliables, é unha cuestión técnica proposta por intervención, basicamente, e ten relación coas actividades de Campo Verán, Raxo Verán e Espacio Concilia, que xeneran uns ingresos que ora se fan telematicamente, se ingresan unhas contas determinadas e por unha cuestión de contabilidade e de control desos ingresos máis efectiva, pois se propón facer que estas partidas a que van parar estos ingresos sean créditos ampliables. Non ten máis cuestión que isto, xa digo, unha cuestión técnica e de carácter contable máis ben. A segunda das bases é a base 22. Esta base fai referencia aos contratos que leva a cabo o Concello. A lei de contratos do Estado establece que son contratos menores aqueles inferiores a 40.000 euros no caso das obras e de 15.000 euros no caso das
dos contratos de servicios. Nós nas bases de execución non temos ninguna limitación e, por lo tanto, todos os contratos se teñen que tramitar con arreglo ao establecido na lei de contratos, e iso pois é bastante engorroso e xenera bastante trámite administrativo moitas veces para contratos moi pequenos, e se non temos que estar levantando reparos por incumplir a lei de contratos do Estado. Coa finalidade de alixerar eso, o que se propón pois son basicamente que as obras con contratos menores a 20.000 euros se tramiten por este procedimento abreviado de contratos menores, e os servicios pois os fixamos en 7.500 euros. En canto a base 51, fai referencia ás prestacións que o Concello debe dar aos funcionarios e as prestacións médicas que debe dar aos funcionarios. En esta base se establece que se está unha axuda en caso de ortodoncias aos funcionarios do 30% do presuposto ou de 535 euros como máximo, e se establece outra limitación, e é que se ten que ter menos de 18 anos. Este carácter de menos de 18 anos, estaba pensando cantas ortodoncias, era máis cousa de rapaces. Non parece que teña moito sentido, e polo tanto o que se propón é eliminar eso que pon aí as prestacións iniciadas ou os tratamentos iniciados antes dos 18 anos. Eliminar eso, se manteñen as limitacións de 535 euros como máximo de prestación, ou do 30% do orzamento dese tratamento. Esas son as tres modificacións que se propoñen. Bueno, gracias, Xulio. Vamos a continuar o turno de intervención. Silvia. Sí, tratámoslo na Comisión de Facenda, aprobámoslo, ditaminouse por unanimidade, acaba de explicalo extensamente o Concelleiro de Facenda, non pouco máis que engadir. Gracias. Continuamos o turno de intervencións. Gregorio. Hola, bons días. Pois sí, nada que añadir, creo que está sobradamente explicado. Polo BNG, portavoz. Bueno, estaba Xulio, perdón. Eu creo que coa explicación de Xulio xa polo Partido Popular. Sí, boas tardes, alcalde. Boas tardes a todos e a todas. Nos imos votar a favor, estamos de acordo co punto número 1, que é por procedimento técnico. Co punto número 3, porque é favorable aos traballadores, neste caso, é decir, aos traballadores do Concello. E no punto número 2, nós sí que queremos simplemente decir que, está moi ben adaptarse ás leis, neste caso, o procedimento abreviado de contratación, pero, bueno, sí que gustaría nos recordar que no procedimento abreviado de contratación, nos contratos menores, tamén hai a obriga de fiscalización previa, de compromiso de gasto, cousa que nin no procedimento abreviado, nin sin abreviar, se está facendo no Concello en moitos dos casos de servizos e en obras. Entón, bueno, estamos de acordo, lógicamente vamos a votar a favor, pero, bueno, sí que é certo que no caso destes importes, que falaba de menos de 7.000 e menos de 20.000 en obras, que require unha fiscalización, require unha presentación de ofertas de varias empresas e demais. Moitas grazas. Bueno, gracias. Hai algunha aclaración? Se non procedemos á votación, entendo que é unha votación unánime, en principio. Estamos sí, alcalde, se me permites, claro. En 30 segundos, dicir que, efectivamente, os contratos menores tamén teñen unha fiscalización. Aquí o que estábamos era cometendo un erro de bulto, e era que intentar tramitar todos os contratos que se fan no Concello pois cun procedimento aberto, e iso é imposible, e o que se pretende con estes límites que tratan de pôr é de non facer tan rígido o procedimento e poder cumplir con todos os parámetros que establece a lei. Nada máis. Moi ben. Gracias, Xulio. Bueno, damos por aprobado este informe. Ahora pasamos ao seguinte punto.
Punto número 3 da orde do día, asunto 4899, expediente 1464, 2021, segunda modificación do anexo de subvencións. Expediente elevado á consideración da Comisión Informativa de Facenda, Gobernación e Contas en sesión ordinaria realizada con data 21 de xullo de 2021, no que constan propostas do Concelleiro Delegado de Festexos, da Concelleira Delegada de Cultura e da Concelleira Delegada de Benestar Social relativas á segunda modificación do anexo de subvencións nominativas. Informe da interventora municipal emitido 22 de xullo de 2021 e proposta da Alcaldía da mesma data de 22 de xuño de 2021. Alcalde darase, salvo indicación en sentido contrario, lectura extratada ao ditame e así, non substitándose debate ningún, a comisión en votación ordinaria polo voto favorable da totalidade dos membros presentes física e telematicamente ditaminou favorablemente o asunto, propoñendo ao pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar a segunda modificación do anexo de subvencións nominativas aprobado xunto ao orzamento do presente exercicio 2021 co fin de, primeiro, incrementar o importe da subvención nominativa prevista a favor dos organizadores da Festa Patronal de Raxó, incrementando do importe inicial de 3.000 euros a 4.312,50. Segundo, realizar un cambio de finalidade da subvención prevista a favor da Asociación Asociación Cultural Deportiva e Medioambiental Armadiña por importe de 3.500 euros para a organización da sexta edición de Curtas Armadiña, sendo a nova finalidade a realización por parte da mesma asociación da actividade á Semana do Museo, mantendo o mesmo importe. Terceiro, realizar un cambio de finalidade da subvención nominativa prevista a favor da Asociación Solidaridade Galega co Pobo Saharaui por un importe de 890 euros para o programa Vacacións en Paz, sendo a nova finalidade o programa Axuda Alimentaria para os campamentos de refuxiados saharauis, mantendo o mesmo importe beneficiario. E segundo, proceder aos trámites de publicidade previstos para a aprobación do orzamento nos artigos 168 seguintes do texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais. Esta comisión é de Facenda tamén. Isto pasou pola Comisión de Facenda, o acordo, como podedes comprobar, de todos os grupos. No obstante, abrimos un turno de intervención, se vos parece. Entón, o asunto pasou pola Comisión de Facenda, ya que ten que ver con outras consellerías. Eu diría que o portavoz da Comisión que abra o turno. Sí, se trata da modificación do anexo de investimentos que se aprobou no orzamento, que, bueno, ao largo do ano sufre modificacións e aquí traemos tres delas. A primeira delas, creo que xa ocorreu en outros anos, pois había dúas subvencións, unha para destinadas para festas en Raxó, unha para a Festa Patronal de Raxó e outra para a Festa de San Gregorio de Raxó. Da Festa de San Gregorio de Raxó só se gastaron 187 euros, co cal queda 1.312 euros sin gastar, que o que se propón é que se acumulen a subvención de 3.000 euros que xa tiña a Festa Patronal de Raxó, o cal vai a ter ahora 4.300 euros de subvención. A seguinte modificación, a segunda delas, é da Asociación Cultural Armadiña, que ten unha subvención de 3.000 euros para a sexta edición Curtas Armadiña, que supoño que porque non poden realizar esta actividade, pois propoñen modificar o seu destino e destinala á Semana do Museo. E a última delas é as vacacións en paz, que están destinadas ás vacacións ou os viaxes que fan os rapaces saharauis e que pasan o verán aquí, que por motivo do COVID non se pode realizar esta actividade, e o que se propón é pois eses cartos destinarlos a urxencia alimentaria nos campamentos de refuxiados saharauis. Na comisión estivemos todos de acordo e non ten máis que dicir. Gracias, Silvia. Continuamos o turno de intervención. Silvia. Sí, brevemente, un pouco de antes, xa tratamos na comisión, xa explicou o Concelleiro de Facenda, son esas tres modificacións do anexo de subvencións que veñen motivadas polos cambios e adaptacións nas programacións que houve que facer por mor da pandemia. Entón,
por esta obriga de cancelar e reprogramar, pois búscaselle novo destino e se encaixan eses importes. Nada máis. Gracias. Gregorio. Sí, nada que engadir, entendo que está sobradamente explicado. Gracias, Gregorio. Partido Popular, portavoz. Está perfectamente explicado e imos votar a favor. Ben. Entón, teníamos que estar aprobado por todos os grupos, entón recolle o acordo unánime da corporación. Punto número 4 da orde do día, asunto 4.900, expediente 1768-2021, dar conta do período medio de pago segundo trimestre exercicio 2021. Expediente elevado a consideración da Comisión Informativa de Facenda, Gobernación e Contas en sesión ordinaria realizada con data 21 de xullo de 2021, no que consta informe da interventora municipal de data 13 de xullo de 2021 e decreto da Alcaldía número 2021-495 de 13 de xullo de 2021. Pois ben, alcalde, igualmente darase lectura extractada ao ditame así adoptado e a comisión, unha vez dado conta do contido do decreto de Alcaldía e dos seus pronunciamentos, dase por enterada do trámite realizado para os efectos da súa elevación á consideración plenaria. Sí, é dar conta deste punto, é dar conta, probablemente lo darse conta e pasamos ao seguinte. Punto número 5 da orde do día, asunto 4901, expediente 666-2021. Revisión de prezos da concesión do contrato de xestión de servicio público de prerrecollida, recollida, transporte e transferencia de residuos sólidos urbanos, limpeza viaria e lavado e limpeza de contedores no termo municipal de Pollo para o ano 2021. Expediente elevado a consideración da Comisión Informativa de Facenda, Gobernación e Contas en sesión ordinaria realizada con data 21 de xullo de 2021, en o que consta proposta do Concelleiro Delegado de Facenda de data 23 de marzo de 2021, informe da Interventora Municipal de 11 de xuño de 2021, informe de 14 de xuño de 2021 do Servicio de Contratación e informe do Enxeñeiro Municipal de 6 de xullo de 2021. Pois ben, alcalde, efectivamente damos salvo indicación en contra a lectura extractada e de conformidade coa proposta da Alcaldía de 6 de xullo de 2021, obrante no expediente a Comisión en votación ordinaria por 5 votos a favor e 4 votos en contra do Partido Popular, dos membros presentes física e telemáticamente na Comisión ditaminou, primeiro, aprobar a revisión de prezos do contrato de xestión de servicio público de prerrecollida, recollida, transporte e transferencia de residuos sólidos urbanos, limpeza viaria, lavado e limpeza de contedores no termo municipal de Pollo a partir do mes de maio de 2021 no importe de 793.304,60 máis o IBE do 10%, é dicir, por importe de 872.635,10 euros IBE engadido. Segundo previsto na cláusula 33 do prego de prescripcións técnicas, aprobar a contía de 6.747,24 euros máis o IBE do 10% como contía bonificar a concesionaria por termos de toneladas facturadas a Sogama no período de referencia. E terceiro, notificar o acordo que se adopte a concesionaria. Bueno, gracias, Paula. Vamos a abrir el turno de intervención. Sí. Sí, se trata de revisar o precio ao que ten dereito Valoriza como empresa concesionaria de recollida de lixo no Concello. Basicamente, o precio se revisa tendo en conta o IPC de maio a maio, de maio de 2020 a maio do 2021. Ese IPC foi do 2,7% e, polo tanto, teñen
dereito a que se incremente no 85% dese 2,7%, que son aproximadamente 18.000 euros. Ademais, hai outro término da fórmula que recolle a revisión de precios que fai referencia pois as posibles bonificacións que poida ou penalizacións que poida ter o servicio en canto ao número de toneladas de lixo que se mandan para a Sogama e do número de veciños que se incrementen ou de abonados, máis que de veciños, de abonados á recollida de lixo que se dan de alta no padrón de lixo. E en esos términos temos que en este ano pois houbo un incremento de 159 abonados novos e unha reducción de 137 toneladas do lixo que se mandou a Sogama. Con eso, a empresa ten unha bonificación, é dicir, que lle vamos a pagar a máis 6.000 euros. Bueno, o que se pretende con este término é que, a pesar que se teña en conta o número de veciños, porque a máis veciños máis lixo e, por lo tanto, pois se produce, digamos que hai máis traballo na recollida e, por lo tanto, pois isto nos penaliza, pero a reducción na recollida de lixo que se manda para a Sogama nos beneficia en canto a que tamén non pagamos a Sogama este importe. Estes dous parámetros poden ter teñen un efecto no Concello duns 20.000 euros, 9.800 euros aproximadamente a reducción das toneladas de lixo e 10.400 euros pois, o incremento que se cobra polos veciños que se deron, polos abonados que se deron de alta no padrón. E é todo o que dá de sí o expediente. Nada máis, en total o que se incrementa a retribución para Sogama son 24.000 euros para Sogama, para Valoriza son 24.000 euros e o Concello pois ten uns aforros en base ás reducións de toneladas que se mandan para Sogama e o que cobramos a máis polos veciños que se incorporaron ao padrón pois duns 20.000 euros. Gracias, Xulio. Seguimos o turno de intervención. Silvia. Sí, ben, pois trátase da revisión de prezos da concesión do contrato de xestión de recollida do lixo deste ano 2021, como decía Xulio, que vai de maio a maio. Eu penso que é a quinta revisión anual que se fai, unha revisión que está recollida no prego de cláusulas administrativas que se fai segundo, en referencia ao IPC interanual. Están incluídos os informes de contratación, de intervención e do enxeñeiro municipal con eses cálculos que dan eses importes dos que falaba Xulio. Por un lado, esa revisión conforme ao IPC e, por outro lado, pois ese cálculo en función da baixada ou do aumento das toneladas que se envían a Sogama e do padrón de habitantes, das novas altas que poida haber de usuarios do servicio. Nada máis. Gracias, Silvia. Continuamos el turno de intervención, señor Gregorio. Sí, bueno, creo que está sobradamente explicado. Simplemente engadir que isto resulta da aplicación dunha fórmula que está recollida no prego. Polo tanto, non nada que obxectar. Gracias, Gregorio. Portavoz do Partido Popular, continuamos. Sí, nos imos a votar a favor. En contra. Do que si votaremos a favor sería dunha penalización á empresa por incumprimento do contrato, pero que non vamos a votar a favor nunca é de bonificar a unha empresa que non está cumprindo o contrato. E por iso imos votar en contra desta revisión de prezos. Ben. Si o presidente da Comisión quere... Sí. Vamos a ver, non se trata de que se queira ou non se queira. Se fora por nós non lle pagábamos nada, evidentemente, porque nos salía máis barato. Pero sería injusto, para empezar, e ilegal, en segundo lugar. O Partido Popular está propondo que se cometa unha ilegalidade e é non cumplir cun pliego de condicións que está
regulado perfectamente, aprobado en pleno, publicado e con todos os parabéns legales. O que están propondo eles, ou que pretenden é votar unha ilegalidade que é non cumplir o aprobado polo pleno da corporación e que nos obliga a todos. Gracias, Xulio. Se hai unha intervención máis, se non procedemos á votación. Se algún portavoz quere engadir algo, pois que pidamos. Alcalde, por alusións, no segundo turno de intervención, decirlle que insusto é que haya veciños en Pollo que por 2 días a semana de recollida de lixo paguen o recibo máis caro de Galicia. Insusto é ter os contenedores rotos. Insusto é ter contenedores de pollo noutros lugares. Insusto é ter camións de pollo, dos veciños de Pollo, recollendo na illa, recollendo no Porto de Marín. E o Concello de Pollo e o tripartito dándolles o beneplácito e permitíndoles que fagan eso. Eso sí que é insusto. Eso sí que é insusto. Aquí se instaurou, se creou unha comisión de investigación grazas ao Partido Popular. As sancións deben ser rutinarias e non están cumprindo o contrato. Eso é o que é insusto. Insusto non é votar en contra de subirlo que vai cobrar Valoriza. Insusto é o que fai Valoriza os veciños de Pollo. E co beneplácito sempre, tanto do BNG como do PSOE como da Avante Pollo. E hai informes técnicos que o din, informes de funcionarios, informes de consultoras, non o di o Partido Popular. O din os funcionarios, e o din unha consultora, que, por certo, se lle paga tamén. Grazas, alcalde. Gracias, Sergio. Bueno, sí, podo rematar a intervención, non, sí. Alcalde? Sí, Xulio. Vamos a ver, eu quero dicir que todo é mellorable, efectivamente. Según o Partido Popular, o servicio non está funcionando ben, e para eso está previsto tamén no pliego de condicións as penalizacións que se aplicaron en cantidades bastante importantes, é dicir, algunhas delas de 20.000 euros por non cumprir o contrato. E o Partido Popular pode pedir que se cumpla o contrato e que se apliquen as penalizacións que teña previstas. Pero o Partido Popular tamén debe votar a favor da retribución que ese concesionaria ten dereito. O Partido Popular fala de que hai contenedores rotos, de que están os contenedores pois no Concello de Marín, de que se recollen 2 días a semana en determinados sitios. Algúnas cousas desas poden ocurrir. O Partido Popular non se dá de conta cando algún camión de outra concesionaria ou de outro sitio pois ven recoller apoio. Eso non o sabe, pero tamén ocurren esas cousas porque os nosos camións tamén se nos estropean e a nós nos parece correcto de que nos den o servicio, inda que veñan de outro concello a dalo. Dice que se recolle 2 días a semana o lixo. Sí, e funciona ben. É dicir, parecía que iba a ser un hecatombe e non é. É dicir, a contenerización está especialmente dimensionada para que eso funcione e non teña ningún problema. E digo vos máis, en pouco tempo non se recollerá 2 días a semana. Se recollerá solo 2 veces a semana. Eso vai ser unha exigencia da Unión Europea. Ustedes, como sempre, estarán en contra, pero vai ser unha exigencia da Unión Europea que se recolla o lixo 2 veces a semana. E a comisión de investigación o que valeu foi para demostrar de que o servicio funcionaba correctamente, de que o que estaban dicindo era unha falacia, de que estaban dicindo que nos estábamos pagando pois a recollida de lixo que se facía no Concello de Marín, e iso pudo ser mentira, e a prova é que hai reduccións na recollida de lixo, como temos hoxe aquí, de 130 e tantas toneladas respecto do ano pasado. E a consultora, efectivamente, se lle paga. Lle paga precisamente a empresa concesionaria, lle paga Valoriza. Porque nós, cando facemos os contratos, os facemos pensando nos veciños. Gracias, Xulio. Bueno, vamos a proceder a... Me gustaría facer unha intervención, alcalde, moi breve. Sí, que pasa que comprenderedes que entonces ahora no puede, estamos cambiando os turnos, podemos abrir un debate, non hai problema. Sí, Gregorio. Non hai ningún problema, non, é igual. Gregorio. Bueno, entonces procedemos á votación.
Sí, Paula. Sí? Sí, nominal, sí. Vale. Que non hai acordo. Vale. Pois Agis Gómez Gregorio, A favor. Barreiro Lubián Xulio, A favor. Besada Lores María Consuelo, A favor. Caldas Moreira Margarida, A favor. Cochón Castro Rocío, Contra. Díaz Iglesias Silvia, A favor. Domínguez Álvarez Manuel, En contra. Fernández González Rosa, A favor. García Freijeiro Marcial, Contra. González López Mariche, En contra. Martínez Blanco Xosé Luis, A favor. Moldes Martínez Ángel, Contra. Muiños Balea Cándido, En contra. Pereira Martínez Sergio, En contra. Rodríguez Alonso Raquel, A favor. Torres Balea María Natividad En contra. y Sobral Fernández Luciano, presidente. A favor. Ben. O resultado da votación, alcalde, reflicte 9 votos a favor e 8 en contra. Queda aprobado o informe. Pasamos ao seguinte punto. Punto número 6 da orde do día, asunto 4902, expediente 385-2018, prácticas externas, alumnado, Universidade de Valladolid, grado en turismo e programa conxunto do doble grado en publicidade, relacións públicas e turismo. Expediente elevado á consideración da Comisión Informativa de Educación, Cultura e Deportes en sesión ordinaria realizada con data 21 de xullo de 2021, no que consta proposta conxunta de 15 de xullo de 2021 das Concellerías de Promoción Económica e Turismo e previo informe de Secretaría de 2 de marzo de 2021. Alcalde, darase lectura a salvendicación en contra extractada do ditame adoptado e así non substitándose debate ningún a Comisión Informativa de Cultura, Educación e Deportes en votación ordinaria por 6 votos a favor e 2 abstencións adoptou o seguinte ditame. Primeiro, prestar aprobación á adhesión e sinatura do convenio entre a Universidade de Valladolid e o Concello de Poio para acoller ao alumnado en prácticas formativas vinculadas aos estudos que se podan cursar na devandita universidade. E segundo, nomear a Mónica Neira da Torre, diplomada en Turismo, e María José Suárez Pérez, licenciada en Dereito e persoa responsable dos convenios de prácticas con outras entidades, tendo experiencia xa na titulación de alumnado como titoras das prácticas das alumnas da Universidade de Valladolid, adaptando as actividades da práctica de desenvolver e os coñecementos a adquirir, así como a forma de seguimento dos traballos segundo o programa enviado pola Coordinadora das Prácticas da Universidade de Valladolid. Terceiro, establecer o período de desenvolvemento das prácticas cunha duración de 450 horas nas oficinas de turismo municipais, nas de promoción económica, do día 12 de agosto ao 15 de outubro, divididas en 5 horas diarias en instalacións de turismo e do 18 de outubro ao 22 de decembro de 2021 no Departamento de Promoción Económica. E cuarto, non se establece bolsa de estudos nin compensación económica ningunha e no desenvolvemento das prácticas adoptaránse as cautelas marcadas no informe xurídico de 18 de xuño de 2021 para os efectos do cumprimento da normativa sobre protección de datos de carácter persoal. Este é a primeira, agora me imagino que os concelleiros e concelleiras propoñentes explicarán que dase cobertura ao convenio na súa totalidade independentemente das primeiras das prácticas que se van a realizar. Grazas, alcalde. Bueno, abrimos un turno de intervencións. Sí. Sí, Silvia.
Ben, pois é un asunto que xa tratamos na Comisión de Cultura, como explicaba a secretaria, trátase da aprobación dun convenio coa Universidade de Valladolid, do programa conxunto do grao en Turismo, Publicidade e Relacións Públicas, e o que se propón pois, é a aprobación deste convenio para que o Concello poida acoller alumnado desta titulación para realizar prácticas de estudos, prácticas formativas nos servizos municipais. O motivo de ter que traelo a pleno para a súa aprobación é que o prazo de vixencia deste convenio pois, excedería o período temporal do mandato, polo que se require esta aprobación plenaria, bueno, segundo se indica no informe xurídico. No expediente inclúese ademais o proxecto formativo que seguiría o alumnado en prácticas, unha póliza de responsabilidades civil que é suscrita pola universidade, e despois, como comentaba tamén a secretaria, pois o nomeamento da titorización que correspondería a persoal municipal, neste caso a técnica de turismo nese primeiro bloque do grao de turismo, 225 horas, e despois a titora sería a técnica de desenvolvemento local nese segundo bloque de outras 225 horas ata completar pois as prácticas totais. Gracias, Silvia. Abrimos turno de intervencións, continuamos coas intervencións por Gregorio. Bueno, eu creo que está suficientemente explicado, simplemente son unhas prácticas externas que xa se le han feito algunhas outras ao longo da historia do noso Concello e creemos que, bueno, é unha iniciativa interesante tanto para a persona que fai a práctica, que adquire experiencia, como para o propio Concello que adquire pues, tamén un coñecemento e sabia nova que aporta sempre cousas interesantes. Gracias, Gregorio. Vai negar a portavoz? Sí, alcalde. Boas tardes. Bueno, nada que decir, é unha proposta que xa explicou a Concellera de Turismo e o Concello de Promoción Económica, nada que estamos de acordo, eu creo que xa explicaron eles o contido da mesma, nada máis. Gracias. Portavoz do Partido Popular. Estamos de acuerdo. Bien. Entonces, aínda que na comisión parece entender que había unhas abstencións, entendo que o Pleno vai aprobar por unanimidade a proposta. Entón, recollémoslo así, co acordo unánime da Corporación, e pasamos ao seguinte. Gracias. Punto número 7 da orde do día, asunto 4903, expediente 3388-2020, ratificación convenio Aula Mentor. Expediente elevado a consideración da Comisión Informativa de Educación, Cultura e Deportes en sesión ordinaria realizada con data 21 de xullo de 2021, no que se deu conta do expediente tramitado, así como da resolución adoptada por decreto de Alcaldía de 12 de xullo de 2021, número 2021-490. Pois ben, non substanciándose debate ningún, a Comisión Informativa de Cultura, Educación e Deportes, en votación ordinaria por 6 votos a favor e 4 abstencións, adoptou o seguinte ditame: proceder a ratificación do decreto 2021-490 de 12 de xullo de 2021 na súa totalidade, consistente fundamentalmente na adhesión ao convenio de colaboración Aula Mentor por parte do Concello de Poio. Se queren que lle dé a lectura, senón, pois... Sí, ben, pois os pronunciamentos que recollen neste decreto, cuxa ratificación levase agora a consideración de pleno, implican a adhesión ao convenio de colaboración, insisto, Aula Mentor por parte do Concello de Poio. Este estableceuse un prezo público de 24 euros alumno ou 48 segundo a formación de 50 ou 100 horas, o nomeamento das persoas titoras, os orzamentos presentados para execución do gasto corrente, o pago a titora e a responsable da aula mentor. A igual que no caso anterior, este corresponde ao primeiro dos anos e o convenio de colaboración aula mentor tamén ten unha duración que se estende máis alá do exercicio 2021. Moi ben. Se a ponente da proposta, se alguén quere intervir, abrimos un turno.
Se non pasamos ao seguinte punto, entendo que está Sí, aprobado. bueno, explicar Sí. sucintamente unha proposta conxunta da Consellería de Promoción Económica e de Educación, donde, bueno, que se pretende suscribir un convenio co Ministerio de Educación e de Formación Profesional para abordar unha serie de formacións para diferentes colectivos que teñen problemas para, bueno, a formación vai destinada a persoas que precisan reducir a brecha digital e a digitalización en xeral, a formación de mulleres do ámbito rural e a formación para colectivos vulnerables. É unha formación flexible, telemática, faise a través, bueno, en gran medida online, e o que se busca precisamente é pois dar cobertura a estes grupos que teñen pois máis necesidade deste tipo de formación. En calquer caso, bueno, nos fan unha achega para os recursos municipais que poñemos a disposición e se trata, pois, como digo, de suscribir este convenio co Ministerio que nos permite pois destinar aos veciños de Pollo unha formación que consideramos que é importante, sobre todo para persoas que teñen dificultade e que teñen, por outra vía, poucas posibilidades de acceder a unha formación deste tipo. Gracias. Algúna intervención máis? Sí, bueno, nada, Sí, engadir pois que a nosa postura que é importante, non? Participar destas iniciativas que se nos achegan aos concellos para darlle pois saída profesional, pois como decía Gregorio, pois a certos colectivos, a certas veciños e veciñas que teñen máis dificultades ahora pois de poñerse en marcha no relativo a formarse e a avanzar profesionalmente. E, bueno, todas sexan benvidas e que nos parecen importantes pois adherirnos. Gracias. Gracias, Raquel. Bueno, se non hai nenhuma intervención máis, pasamos a vote. Queda aprobado por unanimidade, que esa é a postura da Comisión. Por lo tanto, continuamos ao seguinte punto. Punto número 8 da orde do día, asunto 4904, expediente 1241-2021, moción do Bloque Nacionalista Galego sobre as peaxes das autovías galegas. Expediente elevado a consideración da Comisión Informativa de Facenda, Gobernación e Contas en sesión ordinaria realizada con data 16 de xuño de 2021. Alcalde, ao igual darase, salvo indicación en sentido contrario, lectura extractada ao ditame que así se adoptou no seu da propia comisión, quen por 9 votos a favor e unha abstención dos membros presentes física e telemáticamente ditaminou favorablemente o asunto, propoñendo ao pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, amosar a rotunda oposición do Concello de Pollo á intención do Goberno central de establecer peaxes nas autovías de titularidade estatal por considerarla unha medida regresiva que establece barreiras económicas no acceso a servizos básicos como son as infraestructuras viarias, porque incrementa a inseguridade viaria e porque supón un atranco para o desenvolvemento económico e a cohesión social de Galicia. E segundo, dar traslado do acordo deste primeiro punto ao Goberno español, nomeadamente ao Ministerio de Transportes, Mobilidade e Agenda Urbana, así como os grupos políticos con representación no Congreso dos Deputados. Grazas, alcalde. Moi ben, gracias, Paula. Abrimos o turno de intervencións. Ponente da moción, Marga. Sí, grazas, alcalde. Bueno, pois o motivo de traer esta moción, que, bueno, que xa pasou pola comisión do mes de maio, non é outro que, bueno, pois que amosar a nosa preocupación sobre, como ben recollía en palabras da secretaria, sobre un repago do que ven sendo as autovías galegas. Evidentemente, abriuse un debate no mes a inicios de ano. E, bueno, non é un debate que veña de agora, senón que é un debate que xa tivo esta mesma proposta de iniciar os cobros nas autovías galegas que dependan do Estado. Xa se venía anunciando tanto en novembro de 2018 como tamén se fixera outra proposta no ano 2019. O BNG sempre se amosou a súa postura de rexeitamento, como non podía ser de outra maneira, e, bueno, a moción, pois, un pouco ven primeiro por a preocupación
moción, porque se abre ese debate e coidamos que, bueno, pues que unha vez aberto temos que amosar o noso rexeitamento dende a corporación municipal. Todos sabemos cal é a situación actualmente do que xa veñen sendo as autoestradas, que, bueno, hai que parabenizar pois ese paso que se deu de cara á gratuidade, como ben anunciaba o presidente Sánchez o día da Patria, o día 25, e, bueno, dende logo parabenizalo, porque se cumple unha parte do pactado dentro de todas as pretensións que tiña o BNG para a investidura de goberno, que por aquí escoitei algún portavoz pois burlar ese pacto e, bueno, pois gracias a unha parte importante dese pacto, pois vamos a ter unha gratuidade, non toda a que se pedía, pero, bueno, xa hai un pequeno paso. Dito isto, é moi importante tamén amosar o noso rexeitamento a que non se reabra ningún novo pago do que veñen sendo nas autovías, primeiro, polas consecuencias que tería para os usuarios que as van a usar, segundo, porque, bueno, porque estamos nunha situación onde xa vemos subindo as peaxes máis caras de todo o Estado español e no que ven sendo a P9, e por iso pois, a intención desta moción non era outra que dende a corporación pois facer un acordo unánime de rexeitamento a esa intención que amosa o Goberno Central de poder establecer peaxes nestas autovías. Iniciouse ese debate e, bueno, coido que xa debemos de amosar o noso rexeitamento. E, bueno, ese é o primeiro acordo. No segundo acordo sería, bueno, pues dar traslado, evidentemente, deste acordo pues ao Goberno do Estado. E, bueno, facendo un breve resumen, ese é o espírito da moción e a motivación da mesma. Gracias, Marga. Continuamos os turnos de intervencións. Silvia. Sí, bueno, nos xa anunciáramos o voto a favor de Avante Pollo deste acordo, que sería amosar a oposición da Corporación Municipal a establecer peaxes nas autovías. Esta é unha cuestión da que se leva escoitando falar xa dende o ano 2012, cando daquela a ministra de Fomento era Ana Pastor. Xa daquela ela o plantexou e o defendía, ademais, a necesidade de cobrar nas autovías na Comisión de Asuntos Económicos do Goberno. Despois, no ano 2018, volveuse outra vez a reabrir o debate. Tamén o Goberno de Rajoy encargara informes para implantar este cobro nas autovías. Calculábase recaudar máis de 2.500 millóns de euros ao ano. Incluso se propoñía implantar estender estas tarifas á totalidade da rede de estradas de alta capacidade. Por iso que bueno, tamén é de celebrar o cambio de postura do Partido Popular, que daquela estando no goberno pois tiña esta intención de implantar as tarifas e as peaxes nas autovías, e que agora pois dende a oposición pois parece que sensatamente está de acordo en rexeitar esta medida. Nos consideramos que sería unha medida claramente regresiva, sería unha involución. Unha das primeiras consecuencias que a calquera se lle pode ocorrer sería que o volume de tráfico se volvería a derivar outra vez ás vías secundarias, ás estradas convencionais, e isto iría en contra do principio polo que en primeiro lugar se construíron as autoestradas, non? Que era pois sacar o tráfico das poboacións, gañar en acortar o tempo dos desplazamentos, e isto pois sería unha medida que botaría por terra e volveríamos outra vez a traer o tráfico outra vez ás poboacións. Ademais, me parece que o comentaba Marga, pois é un agravio, porque ela decía o repago, sería pagar polo uso dunha infraestructura que é de titularidade pública, volver a facer pagar aos usuarios por facer uso desa autoestrada. E ademais, do que decía, de volver a traer o tráfico ás vías secundarias, hai que pensar noutra consecuencia que vai a ser pois o aumento da inseguridade para todos os usuarios da vía,
tamén o aumento dos tempos de desplazamento e tamén os graves prexuicios económicos para particulares, pero sobre todo tamén para as empresas e para as empresas de transporte que, sen dúbida, pues, iban a repercutir no prezo final do produto. Eu teño lido na prensa que o Goberno Central xa anunciara que esta medida se descartaría se finalmente non se acadaba un consenso entre todos os grupos políticos. Así que, bueno, me parece moi acaído aprobar este rexeitamento e remitirlo pois ao Goberno Central e ao Ministerio de Transportes e Mobilidade. Gracias, Silvia. Continuamos o turno de intervencións. Gregorio. Sí. Bueno, a postura nosa é evidentemente en contra de que paguen peaxe as autovías, é dicir, isto é un plantexamento europeo de que todas as vías de alta capacidade debe pagar o usuario. Evidentemente, nas negociacións que se levaron a cabo para a consecución dos fondos Next Generation, que representan 140.000 millóns de euros para España, pois isto se puxo enriba da mesa, se plantexou, pero o propio goberno dixo que non ten intención de poñelo en marcha. Formar parte desta negociación, formar parte deste traballo que afortunadamente conseguiu moitos fondos, moitas cuantías económicas relevantes para o noso país que vai a permitir desenvolver proxectos fundamentais, pero ten manifestado o goberno sobradamente que non ten intención de poñelo en marcha. En calquer caso, esta mesma semana, o goberno central foi quen de aprobar un decreto que supón a rebaixa efectiva nesta mesma semana dos peaxes da P9. Este é un debate histórico, onde o Partido Popular, como ben decía Silvia, mantén unha oposición cando está no goberno e unha oposición diferente cando está na oposición, e ten que ser un goberno socialista o que veña a resolver, unha vez máis, este problema histórico. Aquí, na provincia de Pontevedra, tuvemos unha ministra de Fomento que foi incapaz de reducir as peaxes, tuvemos un presidente do goberno de Pontevedra tamén incapaz de reducir as peaxes. E veio un goberno socialista a facer eso que se leva demandando de tanto tempo e, ademais, que de xustiza. Con respecto ao Partido Popular, que manteña unha posición con respecto a isto, que estaban a favor cando gobernaban, impulsaron moitas iniciativas neste sentido, financiaron un estudo para precisamente implantar o cobro nas autovías, e cando está na oposición, pois pon o grito no ceo. Isto xa nos ten acostumbrados, sabemos que actúan así con todo, tamén cando estaban na oposición iban a baixar todos os impostos e resulta que cando chegaron ao goberno o señor Rajoy foi o goberno que máis subiu os impostos da historia, non? E agora pois, pasa exactamente o mismo. Por lo tanto, o goberno está a favor de reducir as peaxes, non de subilas, así o fixo mediante decreto que representa, sin dúbida, un aforro importantísimo para os usuarios da P9, esta gran demanda histórica que levamos reclamando. Eu recordo este debate de toda a vida, porque era realmente unha cuantía insoportable. Isto se fai con millóns, é dicir, hai que esas bonificacións hai que poñelas con diñeiro público, representan 2.300 millóns de euros. O sea, non é simplemente aprobar unha norma, sino que hai que poñer cartos en riba da mesa. E este goberno o que decide abordar este problema con seriedade e darlle solución a este problema. Por lo tanto, unha vez máis, non estamos de acordo con que se paguen peaxes nas autovías. O Goberno de España manifestou que non ten intención de implantalo e, por lo tanto, vamos a votar a favor. Gracias, Gregorio. Continuamos o turno de intervencións. Partido Popular, portavoz. Sí, en esta moción o que ven dicindo acordo é un posicionamento da Corporación do Concello de Poio ao rexeitamento da subida ou, en este caso, de impoñer os peaxes nas autovías, e nos estamos de acordo. Xa votamos na comisión, votamos a favor, e no pleno mantemos o voto favorable a esta moción. Gracias. Bueno, se hai algunha intervención, abrimos novo turno. Se non pasamos á votación. Sí, Marga, ponente da moción.
Sí, alcalde, nada, pois para rematar, que, bueno, pois que é un paso que estemos de acordo nestas cuestións que son tan importantes para o país e, sobre todo, bueno, pois cando se fala do que suporía bueno, pois ter que revertir un novo pago para todos os usuarios que fagan uso desas autovías. E, bueno, pois son pequenos pasos bueno, a todo o que decían de, bueno, das rebaixas que ahora se van a facer da AP9, pois a verdade é que xa é triste, non, que teñan que pasar 40 anos e que cando prácticamente todo o Estado español xa está libre de peaxes, pois que, bueno, que os galegos outra vez máis sexamos os últimos e que o facemos como unha gran celebración cando noutros lugares pois eses peaxes xa están liberados e seguíamos tendo pois uns dos peaxes máis altos do Estado. Bueno, pois iso ao final depende de decisións políticas e, bueno, sempre que as decisións políticas son as aceitadas e melloran e benefician, pois neste caso, os cidadáns, pois significa que estamos dando pequenos pasos. Bueno, pois nada máis. Sí, gracias. Si algún portavoz quere intervir neste segundo turno, senón a moción está aprobada, entendo que está ratificada por o total da corporación, pasamos ao seguinte. Ben, pasamos ao seguinte punto. Punto número 9 da orde do día, asunto 4905, expediente 1766-2021, moción do Partido Popular solicitando reinvertir en Campelo os 450.000 euros recuperados das obras de mellora da mobilidade peonil de Campelo. Expediente elevado á consideración da Comisión Informativa de Urbanismo en sesión ordinaria realizada con data 20 de xullo de 2021, da que igualmente, alcalde, salvo indicación en contra, darase lectura extractada ao ditame que se adoptou. Así, sometido á votación, adoptouse o seguinte ditame por 5 votos a favor e 6 abstencións. A Comisión Informativa de Urbanismo adoptou o seguinte ditame. Primeiro, reinvestir en Campelo o diñeiro recuperado. Segundo, dar prioridade a solucionar o problema de falta de estacionamento en Campelo. E terceiro, aprobar actuacións de forma urxente unha vez que se reciba ese diñeiro mediante o Plan Concellos da Deputación de Pontevedra. Paula. Bueno, abrimos turnos de intervención. Ponente da moción. Sí, boas tardes a todos e a todas. No pasado pleno aprobamos en este caso unha adenda da Diputación de Pontevedra. As beirarrúas de Campelo a Tanafans pois se fixeron cunha subvención, en este caso da Diputación de Pontevedra, que agora, como se explicou no pasado pleno, pois recibiu unha subvención de fondos europeos e se revirte de forma proporcional tanto en recuperar os fondos que puxo a Diputación como os que puxo o propio Concello. Nos entendemos que esta recuperación desta partida que vai a vir, en este caso mediante o Plan Concellos, que o normal xa que se xa eran cartos que foron aprobados no seu día para unha infraestructura que estaba situada, pois en este caso pois en Campelo, pois entendemos que é de xustiza que se tuvemos pois a oportunidade de poder recibir e recuperar este investimento, pois estes cartos que se van a recuperar que se volvan a reinvertir pois no que é o lugar orixinal deste proxecto. En este caso, pois hai que recordar, porque estas beirarrúas pois trouxeron unha mellora na seguridade vial e peatonal para os veciños de Campelo e do seu entorno e, ao mesmo tempo, pois trouxo outro tipo de problema como foi o caso da falla de estacionamento. Estamos vendo que todos os días pois hai un elevado número de sancións. Cando unha sanción se repite tanto, xa non é, en este caso, calquera sanción podémola relacionar co condutor, que é o principal culpable. Pero tamén temos que poñer en valor que moitas destas sancións, o mellor, pois se deben á falta e á falla de estacionamento. Logo, nós o que facemos con esta proposta é que se reinvirta estes cartos que originalmente xa eran de Campelo, entendemos que é de xusticia que volvan ao lugar de orixe, e, sobre todo, que se lle dé prioridade a solucionar pois un problema que existe na actualidade, como é a falla de estacionamento,
e, en este caso, tamén a continuidade destas beirarrúas ou da seguinte fase do proxecto. Logo, a nosa proposta é moi clara. Creemos que estes cartos que se van a recuperar que pertencen aos veciños e veciñas de Campelo. Entendemos que sería de xustiza que uns cartos que naceron neste proxecto e naceron neste lugar e unha vez que se recuperen, que se volvan a invertir aí, entenderíamos que non sería normal que estes cartos, cando se recuperen, pois foran vinculados a outros proxectos e non foran de disfrute dos veciños deste lugar. Nós teremos esta moción xa para ter un posicionamento claro para que cando, en este caso, recuperemos estes cartos mediante o próximo Plan Concellos, pois teñamos claro que vamos a ter unha proposta e o que vamos a facer con eles que para nós, repito, sería prioritario, sería de xustiza que, en este caso, se invertiran na parroquia e no lugar donde fixemos o proxecto e, en este caso, pois se van a recibir a conta deso. Logo, eu creo que é unha oportunidade, hai un problema que por todos é coñecido, hai queixas dos veciños, dos colectivos, hai queixa dos comerciantes, dos negocios, existe un problema importante e creemos que, pois, con esta partida importante de máis de 420.000 euros, pois creemos que se podría buscar unha solución definitiva a este problema e creemos que incluso, pois, seguramente sobrarían cartos para poder facer outras actuacións ou poder continuar con outro tipo de tramo de beirarrúas e demais. Logo, nós o que sí temos claro é que estes cartos que vamos a recuperar se deben de invertir en proxectos prioritarios para os veciños de Campelo. E creemos que é un dereito e creemos que sería de xustiza que estes cartos que volvan a ser reinvertidos no lugar de Campelo. Gracias, Ángel. Continuamos o turno de intervencións. Abrimos torno. Silvia. Sí, ben, estamos outra vez ante unha das mocións as que xa nos ten acostumados o Partido Popular, que son estas mocións pois oportunistas e que, ademais, pois, no caso desta moción, na simplicidade da argumentación, pois igual cae en algún erro de bulto, non sei se igual pois, pode contribuir tamén a confundir un pouco a opinión pública. Imos ver, en primeiro lugar, hai que aclarar que eses 450.000 euros que Ángel decía recuperados das obras da mellora da mobilidade peonil de Campelo foron 450.000 euros que efectivamente se executaron e se investiron en Campelo, pero non só eses 450.000 euros que correspondían á aportación municipal, senón pois máis de 1.800.000 euros que foi a outra aportación que fixo tamén a Deputación de Pontevedra, é dicir, que se superaron amplamente pois os 2 millóns de euros de investimento e de mellora das infraestructuras viarias de Campelo. Hai que decir que é un importe significativo e é un importe bastante superior ao investimento que lle destinou nas últimas décadas pois a anterior Deputación de Pontevedra cando estaba ocupada polo Partido Popular. É bastante máis que o que a Deputación de Rafael Louzán destinou para dotar de seguridade viaria a esa estrada que ademais é de titularidade provincial. Eu non teño aquí as cifras do que investiu a Diputación de Louzán, pero non sei se creo recordar que se achega bastante aos 0 euros. Creo recordar. E por outra banda, estes importes que se van a recuperar grazas a esa obtención de fondos europeos do IDAE, que a porcentaxe que lle vai a corresponder ao Concello se vai a recuperar a través do Plan Concellos, pois terán o seu destino e se investirán en iniciativas que xa están proxectadas e que están dentro da planificación de actuacións do Concello, que serán para o Concello en xeral, para o beneficio de todo o municipio e para o beneficio tamén dos veciños e das veciñas de Campelo, por suposto. Despois, nesta moción se fai referencia a outra cuestión que efectivamente é unha problemática que existe en Campelo, que é a falta de espazo de estacionamento, que é unha cuestión na que se leva bastante tempo traballando, da mesma maneira que se está facendo con outras localidades do municipio onde xa se habilitaron
máis prazas de aparcamento, e en Campelo, concretamente, pois unha das prioridades darlle unha solución a este problema. E agora mesmo, pois, logo de negociacións, pois xa se está nas últimas fases para que canto antes poida ser unha realidade esa ampliación das zonas de aparcamento en Campelo. Bueno, eu creo que está claro que Avante Pollo vai a votar en contra desta moción polos motivos que acabo de explicar e tamén porque recolle cuestións que están contempladas, pois o que decía, dentro do plan de acción municipal e que, por tanto, pois os acordos que propoñen pois non resultan pertinentes. Gracias, Silvia. Continuamos co turno de intervencións. Gregorio. Sí, a ver, Campelo ten, polas súas características, está trufada por carreteras da Diputación. As carreteras que articulan Campelo son de titularidade da Diputación Provincial de Pontevedra, e a realidade é que, claro, estamos acostumados a este tipo de xogos de artificio do Partido Popular, a esta, como decía Silvia, non? A este xogo, pero claro, as cousas hai que chamalas por o seu nome, que é unha verdadeira tomadura de pelo. Nos parece unha verdadeira tomadura de pelo. Vostedes, cando tuveron oportunidade de resolver o problema de Campelo, de resolver o estado lamentable no que estaban os viales de Campelo, foron incapaces de facer absolutamente nada. E ora esta Diputación que gasta ao redor de 4 millóns de euros en colaboración co Concello de Pollo, 4 millóns de euros para articular todos os viales da Diputación, todos. Este proxecto que mereceu a subvención europea, este proxecto, Europa financia 80%, supón a devolución tanto a Diputación como ao Concello de Pollo de diferentes cuantías, que estamos traballando para facer a segunda fase da verdadeira desfeita que deixaron vostedes en Campelo, que é un verdadeiro desastre, entre Campelo e a Seara, pasando por Rúa Beiramar, que se pode ver en que estado está, cal é o criterio de seguridade vial que teñan vostedes, que era cero. Pódese ver o que se fixo en Padre Abelino, pódese ver o que se fixo no entorno do Porto, eso se fixo en tempo récord cunha Diputación gobernada polo Partido Socialista e con unhas actuacións que revolucionaron Campelo. Vostedes, en vez de estar caladiños, están facendo demagoxia barata con proxectos que nunca se invertiu na historia de Campelo tanto como se fixo agora, que é unha absoluta revolución. E agora non vamos a destinar 400.000 euros, vamos a destinar moito máis para a segunda fase, vale? Porque ese proxecto está valorado ao redor de 2 millóns de euros, ese segundo tramo. Estamos traballando para conseguir ese segundo tramo, para facer o que vostedes foron incapaces de facer en 40 anos. Por lo tanto, menos demagoxia. Con respecto ao problema do estacionamento que hai un problema de estacionamento, evidentemente. Levamos tempo traballando. Nos próximos días, creemos que podremos habilitar xa os espacios centrais para aparcamento. Nos próximos días. Pero claro, tamén pedimos un pouquiño de rigor. De rigor non só na demagoxia das mocións, sino no propio texto. Non poden dicir que son 450.000 euros. Son 420.000. Exactamente 420.013,57 céntimos. Esa é a realidade da cifra, non 450.000. Hai que ser un pouco riguroso. E logo tamén demostra un certo descoñecemento. Fala do próximo plan concellos. Non, ese diñeiro está asignado, porque este tema veu ao pleno pasado, veu a adenda, se o puderon haber leído, e non cometerían estos erros de bulto. Ben asignado ao plan concellos deste ano, ao plan concellos deste ano. E o plan concellos non permite aluguer, permite obras, permite diferentes actuacións, pero non aluguer. Vale? Entón, a nosa ambición non é gastar 400.000 euros en buscar aparcamento. O tema do aparcamento levámoslo resolvendo dende hai tempo. E creemos que en breve estará resolto. A nosa ambición é completar os viales de Campelo e completar o tramo que falta, dende Campelo hasta Seara. Eso é no que estamos agora poñendo todos os esforzos, para facer aquilo que vostedes non fixeron en todos estes anos, que non fixeron absolutamente nada. Por lo tanto, no tema de Campelo e noutros outros, o que deberían facer é ter un pouquiño de humildade é calar a boca, esconder o rabo e calar a boca, porque foi o trato da Diputación do señor Louzán e anteriores a Campelo foi vergonzoso, vergonzoso. Só hai que ver en que estado está todavía Beiramar e toda esa zona. Cales son os criterios de seguridade vial nunha zona tan poblada
Que fixeron vostedes? Non fixeron absolutamente nada. E nos levamos moitos anos traballando en revolucionar Campelo. E conseguímolo en parte. Falta ese proxecto. Que, por certo, tenemos que facer unha aportación municipal para cubrir a porcentaxe de aportación que ten que facer o Concello de Pollo. Polo menos non faga tanta demagoxia. Gracias, Gregorio. Continuamos turno de intervencións. Lo BNG. Sí. Sí, Xulio. Sí, bueno, vamos a ver, o compromiso do Concello de Pollo con Campelo foi xa, desto estou falando de hai 15 anos, ou 16, de dotar de beirarrúas e mellorar a seguridade vial dunha estrada que carecía totalmente de seguridade vial. Ese proxecto, que agora podemos disfrutar del porque xa está executado, costou 2 millóns de euros que se investiron ali totalmente e que, polas xestións que se fixeron coas outras administracións, fundamentalmente con Europa, pois o aforro que ten o Concello pois é deses 420.000 euros que falábamos antes. Como ben dicía Gregorio, non os 450.000 que vostedes disparan para aquel lado sin mirar a donde apuntan. O compromiso foi ese, e aí está. O compromiso do Partido Popular co pobo de Campelo foi de marear a perdiz durante 13 anos, en donde o señor Louzán fixolle gastar ao Concello de Pollo 60.000 euros nun proxecto feito pola propia Diputación, entende, que costou 60.000 euros, en donde nos íbamos a un vial en algúns nos sitios máis estreitos de 13 metros que era inviable executar sin facer expropiacións de vivendas. E iso valeu para, durante esos 13 anos, marear a perdiz e non gastar un peso, non investir un peso en Campelo. Eso sonamos o mismo que o dos terreos para o centro de saúde ou das beiras rúas da PO 308 que tamén estaban sin executar porque o Concello non puña a disposición os terreos. Malas disculpas de mal pagador. A planificación que o Concello vai facendo das súas obras, pois resulta que agora Porto Santo estaba, digamos que, nesa lista e había un proxecto que cumplía, digamos que as expectativas e os compromisos que teñen que ter estes proxectos para poder executarse. E aí nos encaixan perfectamente eses 420.000 euros. E, polo tanto, como tanto dereito teñen os veciños de Campelo como os veciños de Porto Santo, e nós entendemos que o Partido Popular non quere castigar os veciños de Porto Santo porque sean veciños de segunda. Entendemos que se fan investimentos en Campelo tamén se deben facer en Porto Santo. E se agora toca, se tocou en Campelo antes, agora toca en Porto Santo. E quedan en moitos outros lugares investimentos que haya que facer porque son necesarios. Entonces, non creemos que sea unha cuestión de dereitos, nin que eses fondos sean destinados única e exclusivamente a Campelo. En Campelo, esos fondos nos valeron para poder levar a cabo un proxecto. E, por sorte, temos ese aforro que agora investimos en Porto Santo. E que non significa eso que estemos discriminando aos veciños de Campelo por eso, ni moito menos. Os compromisos con Campelo van máis alá dos compromisos que se executaron, e o acaba de dicir Gregorio. Hai unha parte moi importante con unha seguridade vial cero que está por executar e que ten unhas dificultades enormes, que habrá que facer un estudio en profundidade, que non se pode dicir, vamos a empezar mañán. Habrá que estudialo antes, e é no que se está traballando, e ese é outro compromiso con Campelo, pero que non toca ahora. Nin os 420.000 euros resolven o problema que ustedes están pretendendo. O que pretenden ustedes é enfrentar os veciños de Porto Santo e os veciños de Campelo coas decisións que toma o goberno. Entende? Pero creo que pinchan ustedes en oso. En Campelo hai un problema de aparcamento, igual que hai en Combarro, en Raxó, e en prácticamente todo o mundo civilizado, non sei se chamar de civilizado ou incivilizado, por culpa do abuso que se fai dos vehículos. Pero hai un problema.
pero xa se dixo que ese problema está en vías de resolverse de inmediato e non gastando 420.000 euros, porque ustedes disparan para calquer lado, é dicir, o cañón teñeno apuntando e largan todo o que lle dá a gana. Polo tanto, a mí me parece que non é de recibo a moción que presentan ustedes, que non ten nin pés nin cabeza, é unha desas cousas que ustedes se lle ocurreu e disparan así, sin pensalo máis. Nada máis. Vamos a votar en contra da moción. Se rematado o tempo. Bueno, rematado este turno de intervencións, abrimos o segundo turno. Sí, vamos a ir por partes. Decía a concelleira Silvia Díaz que é unha moción oportunista. Home, é que nós non podemos presentar esta moción 2 plenos antes porque cando supemos que se recuperaban este diñeiro, pois foi no mes pasado. Logo, normal é, cando temos oportunidade do seguinte pleno, por eso a moción ven este pleno. Decía o concelleiro Gregorio Agís que revolucionaron Campelo. E nunca tanto. Está moi revolucionado. Moi revolucionado. Invítolle, si quere, que vaya por cada un dos comercios, cada un dos negocios, ou que reciba cada un dos veciños que habitualmente ou de forma casi diaria é sancionado, en moitos casos, pois para facer unha parada na súa casa, entrar e sair. Logo, vostede utilizou o término adecuado, revolucionaron. Nunca mellor dito, revolucionaron Campelo. Pero fíxese que mal tuveron o que facer, porque despois de facer unha obra tan importante, despois de invertir tanto como según está vostede, resulta que teñen a todos os veciños e comerciantes enfadados. Logo, non lle botará a culpa ao Partido Popular. Algo vostedes farían mal. Logo, a veces, ao mellor, como non vamos a meter o rabo entre as pernas, vivimos en democracia, señor Gregorio. Nin os veciños de Campelo lle deben nada a vostede por facer esas beirarrúas que non foi vostede. Nin o Partido Popular, cando teña que exixir algo para Campelo, lle vai a, en este caso, vimos aquí con toda humildade. Nós o temos claro. Eses 420 e pico mil euros, ou 420.000, como queiran, son, para nós, dos veciños de Campelo. E como nós vimos aquí, non traemos ninguna estrategia, vimos claros, dicía o señor Xulio Barreiro que queremos castigar aos veciños de Porto Santo. Lle fago a pregunta ao revés, señor Xulio Barreiro. Vostedes votando en contra van a castigar aos veciños de Campelo? Nós o temos claro. As obras en Porto Santo, sí que as queremos, claro que as queremos, en San Salvador, pero páguenlas vostedes con outros cartos que poden ter. Non paguen esas obras cos cartos que pertencen e que teñen dereito aos veciños de Campelo. Vostedes lle van a quitar aos veciños de Campelo 420 e pico mil euros que lle pertencen. Porque é recuperar cartos dunha obra que se fixo en Campelo. E nós o temos claro. E por eso vimos aquí de forma transparente. É dicir, pedimos que estes cartos se invirtan en Campelo. O mellor hai xente da parroquia de San Salvador que non entende. Bueno, podemos entendémoslo, pero nós vimos, claro, me refiero, non vimos a engañar aquí os veciños de San Salvador nin os veciños de Campelo, porque vostedes queren quedar ben nun lado e noutro, e iso é imposible. E vostedes, se votan en contra, están votando en contra non do Partido Popular, oxalá que votasen en contra do Partido Popular, están votando en contra dos veciños e do lugar de Campelo. Lle están quitando 420.000 euros que pertencen aos veciños de Campelo. E vostedes hoxe aquí, todos nós vamos a quedar claramente, por eso, por sorte, se gravan os plenos, con noso voto vamos a demostrar se estamos a favor ou en contra do pobo de Campelo. Nós o temos claro. E temos claro que eses cartos lle pertencen aos veciños de Campelo. E por eso trouxemos esta moción. Para vostedes será oportunista. Para nós, importante. E por que é importante? Vayan porque rematando. hai moitos negocios que, como sigan así, van a ter que pechar. Porque cada vez están perdendo clientes por non ter estacionamiento. Gracias, E temos Ángel. tamén claro que hai que facer algo porque cada día están sancionando cada vez a máis veciños. E repetimos, para nós eses 420.000 euros perténcenlle ao pobo de Campelo. E por eso trouxemos esta moción. Gracias, Ángel. E con valentía. Pero, disculpa, alcalde, polo tempo. Gracias. Nada. Continuamos o turno de intervencións, este segundo turno. Silvia. Moi brevemente, alcalde, no, por decirlle a Ángel, si dixen oportunista, perdón, quería decir populista, que igual é unha palabra que ya cae máis á moción, porque, indo agora a como rematabas a túa intervención, dicir que votar ou a favor ou en contra desta moción significa votar a favor ou en contra da veciñanza de Campelo, si iso non é populismo, eu creo que xa se pasa de
de populismo. É dicir, aquí votamos a favor ou en contra de unha moción e de 3 acordos que presenta o Partido Popular. Eso é o que votamos. E o que é populista é vir aquí a decir que despois de facer ese investimento millonario en mellorar as infraestructuras de Campelo, dicir que as medidas do goberno castigan aos veciños de Campelo. Eso é populista, oportunista e poderíamos seguir buscando sinónimos. Ángel, de verdade, esa maneira que tes de explicar estes argumentos é que non sei xa nin que decirche porque non ten nin pés nin cabeza. Temos a realidade dos feitos, que é un investimento millonario feito en Campelo, que, como decía antes Xulio, dentro da planificación do Concello lle seguirá tocando alá onde haxa unha necesidade, e vir aquí a decir que por conseguir uns fondos europeos que van a reverter en poder recuperar eses cartos do Concello, iso é un castigo imposto aos veciños de Campelo, non ten nin pés nin cabeza. Nada máis, alcalde. Gracias, Silvia. Continuamos o turno de intervención, Gregorio. Bueno, señor Moldes xa fixo o seu alegato para Facebook, que é o que nos ten acostumbrados. Política populista, depois, non sei, falamos de partidos populistas, é increíble, é insólito. Como tiña dito, en Campelo invertíronse 4 millóns de euros. Seguimos traballando para en breve dotar de estacionamento. Ustedes non generan ningún problema coas obras porque non as fan absolutamente nada. O único que fan é demagoxia. Non nos molesta que reclame, que pida, que solicite. O que nos molesta é que cando gobernan non fagan nada. E aquelas cuestións que son da súa competencia que os executen, é dicir, donde goberna o seu partido que fagan algo. Eso, simplemente, que en Campelo se estuveron reindo dos veciños de Campelo, porque durante anos con accidentes todas as semanas, é dicir, había accidentes todos os fins de semana. Non fixeron nada. Entón, agora que se fan as cousas, o único que fan é enredar, que é o seu. Insistimos, seguiremos traballando por Campelo, seguiremos traballando por o que falta por facer dende Campelo hasta Seara, que é un proxecto que está moi avanzado, que é moi ambicioso e que vai a supoñer máis de 2 millóns de euros. Tamén estamos preparando, como ten dito, porque hoxe a mañán foi a Comisión de Urbanismo, un proxecto para someter a unha axuda da Diputación, do Reatpón, para revolucionar tamén, como me gusta decir, revolucionar a zona de Apuntada, Porto Santo e Saíñas, por un importe de 950.000 euros, que espero que mereza a axuda da Diputación, porque hai que cumprir os parámetros de eficiencia enerxética, bueno, pois que este alineado coa Xenda 2030, que está alineado co Plan Ágora, unha serie de cuestións que creemos que cumplimos obxectivamente o dedillo, espero que mereza esa subvención para revolucionar Porto Santo, Saíñas, Apuntada, unha zona tamén moi degradada que merece unha actuación e que esperamos conseguir da Diputación de Pontevedra. Por lo tanto, habrá estacionamento, acabaremos con todas as obras que se fan que son necesarias en Campelo e seguiremos traballando polo resto do Concello, que é a nosa obligación e o noso traballo. Vostede siga facendo demagoxia e siga facendo panfletos para Facebook, que se lle dan moi ben. Gracias, Gregorio. Continuamos co turno de intervención. Sí, o señor Moldes fala de cuestións de dereitos sin fundamento ningún, porque cando se fala dun dereito se dice hai un dereito en base a este precepto ou a aquel outro. Non existe eso. Ao seu entender, como podo entender eu, el cree que son cartos de Campelo, e non, son cartos do Concello de Pollo que o Concello de Pollo distribuye como mellor pode entre todos os veciños do Concello, entre os de Campelo e os que non son de Campelo. E en estes casos creemos que é máis oportuno investir eses cartos en Porto Santo. Porque, ademais, eu pregúntome, en Campelo en que? Porque eu estou seguro de que non é para aparcamentos, 420.000 euros, non é para dotar a Campelo de aparcamentos, será para máis cousas. Pero é que esas máis cousas necesitan ter proxecto, necesitan ter
unha planificación. E iso, en estes momentos, aínda non existe. Si existe en Porto Santo. Porque o seu é dicir sin fundamento ningún, sin ningún tipo de aclaración. Dicen que o PP non quere castigar. Eu non dixen que vostedes quixeran castigar aos veciños de Porto Santo, porque sei que non o queren facer. Eu non son como ustedes, eu non minto, nin siquiera as sabendas de que ustedes o fan. Eu dixen que ustedes non querían castigar aos veciños de Porto Santo, igual que non quererán castigar aos veciños de Campelo, evidentemente. E nós tampouco. Nos parece que é o máis axustado neste momento. E o seu, entende, é enredar, entorpecer, malmeter e enfrentar a uns con outros. É o que xogan vostedes, non de agora, sino desde sempre. Realmente, ao Partido Popular, o que lle molesta é que o que eles non foron capaces de facer en 13 anos, ou o que eles estuveron impedindo que se fixera, porque eu estou convencido, e isto non é unha mentira, o creo a pés puntillas, de que esas obras non se fixeron antes, as beirarrúas de Campelo, porque o Partido Popular de Poio o impideu. Estou convencido. E iso é realmente o que lle mostra ao Partido Popular, que se fixeran, que estén aí. Disfruten delas. Nada máis. Gracias, Xulio. Bueno, rematado este segundo turno, hai o último turno de intervencións do ponente da moción, 2 minutos. Portavoz ten a palabra. Señor Xulio Barreiro, fíxese que si nos molesta que a moción na Diputación para facer esta infraestructura foi presentada pola persoa que lle fala, fíxese que nos molesta que votamos a favor na Diputación, votamos a favor no Concello de Poio se fixera, pero fíxese canto nos molesta. Pero fíxese a diferencia, que vostedes hoxe van a votar en contra de reinvertir. Voulle ler textualmente o que din os puntos da moción. Reinvertir en Campelo o diñeiro recuperado. Dar prioridade a solucionar o problema de falta de estacionamiento en Campelo. Aprobar actuacións de forma urxente unha vez que se recibe ese diñeiro mediante o plan concellos. Esa vai ser a diferencia. Que vostede non vai a poder atopar ni un só voto do Partido Popular en contra das beirarrúas e do proxecto de Campelo. Pero, sin embargo, sí que vai a poder encontrar un voto seu e dos seus compañeiros e dos seus socios de goberno en contra de reinvertir 420.000 euros, en este caso, a favor dos veciños de Campelo. Esa é a diferencia. Que por moito que vostede diga, por moito que vostede fale, o que fala son os papeles. E os papeles o que din é que o Partido Popular votou sempre a favor dos veciños de Campelo. E vostedes hoxe, se non o corrixen, van a votar en contra dos veciños de Campelo. Esa é a diferencia. Esa é a diferencia. Vostede pode dicir o que queira, pero o que din as actas dos plenos en Diputación, no Concello de Poio, é que o Partido Popular sempre quiso ese proxecto, sempre votou a favor dese proxecto. E vostedes, hoxe aquí, van a votar en contra non do Partido Popular, porque ao final vostedes, se votaran en contra do Partido Popular para perxudicar o Partido Popular ou a min, xa nos teñen acostumbrados, non pasaría nada. Pero vostedes o que van a votar hoxe aquí é privarlle ao pobo de Campelo, os veciños e veciñas de Campelo, de recuperar 420.000 euros que, según nos entendemos, lle pertence. E que entendemos que é de dereito que reciban e reinvirtan eses cartos en Campelo porque é unha subvención que se conseguiu nun proxecto que estaba en Campelo. E por eso vimos aquí de forma transparente. E estamos seguros que os veciños de Porto Santo e San Salvador o entenden. Porque se fora ao revés, presentaríamos a moción do mesmo xeito. Se mañán hai un proxecto en San Salvador e recuperamos os cartos deste proxecto, pediríamos que eses cartos se reinvirtieran en San Salvador. Esa é a diferencia. Que nós apostamos polos veciños de cada un dos lugares. E hoxe aquí, vostedes van a votar en contra dos veciños de Campelo, en contra do pobo de Campelo. O Partido Popular de Poio vai a votar unha vez máis a favor dos veciños de Campelo. Queremos que eses 420.000 euros se reinvirtan en Campelo. Esa é a diferencia. Gracias. Bueno, en calquera caso, o que se vote é unha moción do Partido Popular, é unha proposta. Eles votas outra proposta que é a do Goberno, que non é en contra dos veciños de Campelo. Son propostas
de actuación. Eu entendo así. E nós temos, como xa se dixo aquí, as actuacións previstas para Campelo no sentido de rematar o que é a necesidade para nós, como ben xa se dixo aquí, de rematar, de urbanizar todo o que é o vial central de Campelo, como se fixo co vial de playas e agora co que de resto que queda, é no que se está traballando. E iso é unha actuación o máis próximo posible, pero, dende logo, é o objetivo que o Concello ten para o conxunto dos veciños de Campelo e do Casal, dado que é unha actuación necesaria. Por lo tanto, nos entendemos que non se está votando en contra de ninguén. Se está votando unha moción, un planteamento, e se está apoiando outro planteamento distinto que é ir máis alá e rematar de urbanizar a estrada de Campelo. Iso é o que se vota. En calquera caso, evidentemente, o que votamos en este momento é a moción do Partido Popular. Así que vamos a proceder á votación. Agis Gómez Gregorio. En contra. Barreiro Lubián Xulio. En contra. Besada Lores María Consuelo. En contra. Caldas Moreira Margarida. Voto en contra da proposta do Partido Popular. Cochón Castro Rocío. A favor. Díaz Iglesias Silvia. En contra. Domínguez Álvarez Manuel. Favor. Fernández González Rosa. En contra. García Freijeiro Marcial. Favor. González López Mariche. A favor. Martínez Blanco Xosé Luis. En contra. Moldes Martínez Ángel. Favor. Muiños Balea Cándido. A favor. Pereira Martínez Sergio. A favor. Rodríguez Alonso Raquel. En contra. Torres Balea María Natividad. A favor. Y Luciano Sobral Fernández Luciano, presidente. En contra. Ben, alcalde, o resultado da votación reflicte 9 votos en contra e 8 a favor. Por tanto, queda rechazada a moción do Partido Popular. Continuamos co orde do día. Punto número 10 da orde do día, asunto 4906, expediente 1791-2021, moción do Partido Popular en apoio do Xacobeo 21-22. Expediente elevado á consideración da Comisión Informativa de Educación, Cultura e Deportes en sesión ordinaria realizada con data 21 de xullo de 2021. Alcalde, salvo indicación en sentido contrario, darase tamén lectura extractada ao ditame adoptado, no que por 4 votos a favor e 6 abstencións, a Comisión Informativa dictaminou, primeiro, instar a Xunta de Galicia a que se desenvolva unha programación extensa e descentralizada aproveitando a gran oportunidade que representa este Xacobeo bianual, promovendo actividades ao longo de todo o territorio na nosa comunidade, dinamizando o tecido cultural e turístico local e xerando riqueza e emprego nos concellos de Galiza. Segundo, manifestar o apoio da Corporación á celebración dos anos Xacobeos 21-22 en canto vehículos de proxección exterior de Galicia e recoñecer os valores de hospitalidade, convivencia, afán de superación e solidaridade do Camiño de Santiago. E terceiro, rexeitar calquer tipo de campaña contraria ao fenómeno xacobeo ou de desconsideración aos peregrinos. Bueno, presentouse unha proposta de enmenda polos 3 grupos de goberno, que a secretaria vai a dar conta dela e depois abriríamos o turno. Ben, os grupos municipais do Bloque Nacionalista Galego, do PSDG, PSOE, Avante e Pollo
presentan a seguinte emenda de adición á moción en apoio do Xacobeo 21-22 presentada polo Grupo Municipal do Partido Popular, co engadido dos seguintes parágrafos, quedando o texto da moción emendada como segue. Primeiro, instar a Xunta de Galicia que desenvolva unha programación extensa e descentralizada, aproveitando a gran oportunidade que representa este Xacobeo bianual, promovendo actividades ao longo de todo o territorio da nosa comunidade, dinamizando o tecido cultural e turístico local e xerando riqueza e emprego nos concellos de Galicia. Segundo, instar a Xunta de Galicia a mellorar e a condicionar o tramo da PO 308 polo que transcorre a variante espiritual, dotando esta estrada de titularidade autonómica de seguridade viaria para reducir situacións de perigo e permitir compatibilizar o tránsito de persoas locais usuarias desta vía, tanto peonil como de vehículos, coa peregrinación ou espazo de aparcamento en condicións de seguridade. Terceiro, manifestar o apoio da Corporación á celebración dos anos Xacobeos 21-22 en canto vehículos de proxección exterior de Galicia e recoñecer os valores de hospitalidade, convivencia, afán de superación e solidaridade co Camiño de Santiago. E cuarto, rexeitar calquera tipo de campaña contraria ao fenómeno xacobeo ou de desconsideración ás persoas peregrinas. E quinto, promover a cultura como un ben de primeira necesidade e como motor de reactivación económica dende os concellos para combater os efectos do Covid-19 no sector cultural, deseñando programas de actividades que dinamicen o sector da hostelería e o comercio local e promovendo un turismo sostíbel e de calidade. Vamos a abrir o turno de intervencións. Como xa quedou reflexado, hai unha emenda, esa emenda que se acaba de ler e hai a moción do Partido Popular. Abrimos turno de intervencións po ponente da moción, que é a que está en orden do día. Ángel. Sí, boa tarde. Sí, Rocío. Escoítase. Sí, escoítase, me ven? Sí. En principio, sí. Un pouco máis alto, sí. Moi ben. Vale, boa tarde a todos. Entón, antes de empezar, primeiro, na comisión quedouse en que a petición que se presentarían as emendas antes do pleno. Xa vemos que esa parte non se cumpliu. Entonces, segundo teño escoitado, serían os nosos 3 puntos quedarían igual e engaderíanse un segundo e un quinto punto, non? De acordo, bueno, entón, vamos a ver, traemos en primeiro lugar esta moción para apoiar e poñer en valor o Xacobeo 21-22 e o seu papel na nosa cultura, na nosa economía e a súa importancia para miles de familias de Poio que traballan no sector hostaleiro, no sector turístico, no sector primario. Mais neste ano Xacobeo 21-22 que supón unha oportunidade nun momento que é máis necesario que nunca. Como recolle a exposición de motivos da nosa moción, dende hai 11 séculos o Camiño de Santiago ven sendo unha ruta de peregrinación máis importante de Europa, é unha vía comercial de desenvolvemento cultural, artístico, social e económico. E o Ano Santo Xacobeo é un evento cultural único e extraordinario que ademais define o carácter universal de Galicia e nos une co resto de España e vertebra Europa. E Poio participa deste fenómeno xacobeo dende hai séculos, como plasmou hai 270 anos Frei Martín Sarmiento pola ruta que leva o seu nome e o fluxo de peregrinos que cada ano percorre o noso concello Camiño a Santiago e moitos outros que despois de peregrinar recalan no noso municipio, por eso é esencial para o tecido económico do noso concello, especialmente para a hostalería, a restauración, o comercio e outros sectores moi golpeados pola crise da COVID. En resumo, o Xacobeo é patrimonio de todos os galegos e as galegas, é un elemento central de galeguidade, é unha oportunidade económica e cultural irrenunciable. En este contexto, sorprendeunos o mes pasado a campaña da Organización Xuvenil do BNG, Galiza Nova, un ataque directo no que chamaban a rachar co Xacobeo, traendo a Galicia unha turismofobia
que non ten nada que ver con nos, non ten nada que ver cos galegos, atacando a tantas persoas que percorren un camiño e a todos os que contribúen a este modelo turístico seguro, hospitalario, respetuoso, como é o galego. E ao día seguinte de presentar esta ante a polémica, retiraron a campaña, pero reafirmáronse no ataque ao Xacobeo e ninguén do Bloque Nacionalista Galego desautorizou esta desafortunada campaña. Entón, o Camiño de Santiago é un elemento indiscutible da nosa identidade, é un fenómeno de trascendencia internacional que debería unirnos a todos os partidos e non servir para confrontar. E tras máis dun ano de pandemia, moitos sectores do noso Concello confían na reactivación que o turismo pode propiciar, en especial no impacto dobre da celebración Xacobeo 21-22, que transcende a propia identidade, a propia cidade de Santiago de Compostela e chega a concellos polos que discurre as rutas do camiño como é o noso. É por isto que presentamos os acordos que leu a Secretaria instar a Xunta de Galicia que desenvolva unha programación extensa e descentralizada que aproveite, que dé oportunidade a este Xacobeo bianual promovendo actividades ao longo do noso territorio e a través de toda a comunidade, dinamizando eso mesmo que decíamos, o tecido cultural, o turismo local e xerando riqueza e emprego nos concellos de Galicia. A segunda das nosos acordos sería manifestar o apoio da Corporación á celebración dos anos Xacobeos 21-22 en canto a vehículos de proxección exterior de Galicia e recoñecer os seus valores de hospitalidade, de convivencia, de afán de superación e de solidaridade do Camiño de Santiago. Nestes dous puntos estamos de acordo. E terceiro, rexeitar calquer tipo de campaña contraria ao fenómeno xacobeo ou de desconsideración aos peregrinos, que entendo que, se non escoitei mal, que se manteñen. Entón, en relación a... Vai rematando. Sí, en relación ás demandas presentadas, na quinta estamos de acordo, que sería pois programar actividades relacionadas co Camiño de Santiago todos os anos, non solamente nos anos santos. E na segunda, instar a Xunta de Galicia, que escoitei agora, porque non teño por escrito, instar a Xunta de Galicia a condicionar a vía que percorre o Concello pola que percorre os peregrinos. Pois ben, nesta parte é importante instar a todas as administracións, é dicir, non só a autonómica, porque polo Camiño de Santiago temos administracións titulares de vías estatal, autonómica, provincial e local. Polo tanto, aí deben ir todos incluídos. Vale, gracias, Rocío. Vamos a abrir o turno de intervención. A continuación pone... sí. Silvia. Sí, a ver, eu quixera aclarar ao comezo, quixera saber que pudo suceder con esta emenda rexistrada, porque efectivamente se enunciou oralmente na comisión. A comisión foi o pasado mércores 21, rexistramos a moción na sede electrónica no día seguinte. Entón, Rocío, desculpas pola miña banda, a mí sorpréndeme que non a tiverades con antelación e por escrito. Non sei se dende Secretaría se pode aclarar ou como tería que ter sido, para que non volva a suceder, como tería que ter sido esa remisión desa emenda ao grupo da oposición. Digo, pois eso, por evitar que volva a pasar esta situación. Efectivamente, tal como indica a portavoz do grupo de Avante Pollo,
Rexistrouse unha primeira emenda, emendouse, presentouse esta segunda asinada por todos os grupos políticos e de acordo co establecido no regulamento orgánico municipal antes do inicio do debate do propio punto deuse conta da presentación da emenda. Eso foi o que aconteceu. Silvia. Sí, bueno, quedou un pouco... claro, se entende que se debería achegar aos propoñentes da moción, se lle debería de ter achegado a emenda por escrito. Eu, daqui en diante, na parte que a mí me toca, a próxima vez que eu presente unha emenda, encargareime de, en persoa, achegarlo o portavoz do grupo da oposición para que non volva a suceder, porque precisamente toda a intención foi presentala para que a puidesedes ter coa maior antelación posible. De verdade, desculpas. Ben, comentábamoslo un pouco na comisión, que estábamos totalmente de acordo cos contidos da moción, que queríamos acrecentala con eses 2 puntos que os fixemos a través desa emenda. En todo o demais estábamos de acordo. Efectivamente, bueno, explicouno Rocío, os camiños de Santiago, xunto coas rutas e as variantes, promoven un turismo sostible, un turismo que non explota os recursos, que minimiza ademais o impacto sobre o medio ambiente. Ademais desto, non se benefician solamente os visitantes que veñen nos anos Xacobeo, senón que os pode disfrutar toda a poboación, porque contribúe a deseñar e a fixar esas rutas e eses roteiros, que ademais, bueno, sirven para coidar e aproveitar o noso patrimonio cultural e natural. Nos resultaba un pouco chocante pedirlle á Corporación de Pollo que aprobáramos unha moción apoiando o Xacobeo, cando, bueno, eu creo que está fora de toda dúbida que o esforzo que estamos facendo dende fai uns anos mellorando a sinalización, a difusión e a promoción desa variante espiritual que transcurre polo noso municipio, está clara, non? Ademais, estamos en coordinación coa Mancomunidade do Salnés, da que non formamos parte, porque territorialmente non formamos parte, pero como primeira etapa desa variante e antesala tamén desa comarca, nos parece unha oportunidade que hai que aproveitar e é de grande interese tamén para facer esa promoción e dar a coñecer a riqueza e o atractivo turístico do municipio. Tamén recentemente tivemos de xuntanzas coa Secretaría do Encontro Europeo de Peregrinación para acoller no ano que ven e colaborar con eles nese encontro europeo que se vai a facer no 22, así que, bueno, solicitar do Concello que apoie e que respalde o Xacobeo, é como mínimo un pouco redundante, porque apoiamos totalmente e cos argumentos estábamos de acordo. É unha oportunidade tamén e contribuye ao crecemento económico e tamén o que falábamos da cultura e da promoción. Nos con estas 2 puntos que queríamos engadir, o que queríamos facer fincapé era que o enfoque do Xacobeo non debía estar só dirixido cara a fora, facer un chamamento aos visitantes dese xeito intensivo e centralizado solamente nos anos da celebración do propio Xacobeo, senón que debería estar dirixido tamén á poboación galega no tocante a esas dimensións socioculturais e históricas que ten este fenómeno e que, ademais, ten que servir para divulgar a nosa riqueza, o noso patrimonio e non reducirse a esas campañas tan específicas e tan intensivas. Ao respecto do que comentabas do segundo punto, Rocío, como a escoitaches solo oralmente, o que pedimos é instar a Xunta de Galicia a condicionar o tramo da PO 308 polo que transcorre a variante espiritual. Por iso falábamos só de instar a Xunta de Galicia.
porque falábamos pois ese tramo da variante espiritual que transcorre pola PO 308, que entramos pode resultar pois perigosa esa concorrencia dos grupos de peregrinos ou peregrinas cos usuarios peonís da vía, bicicletas, aparcamento, etc. E falábamos exclusivamente da estrada da PO 308. De aí que só instáramos a Xunta de Galicia como pois, única titular de esa vía. Pouco máis. Gracias. Gracias. Continuamos o turno de intervención, Gregorio. Sí, bueno, nos vamos a votar a favor da moción e tamén das enmendas por moitos motivos, pero un motivo porque é fácil, señor Moldes, votar é moi fácil, o difícil é conseguir inversións, obras, traballar e conseguir melloras para o noso povo. Votar é tremendamente sinxelo. O que é difícil tamén de explicar é como vota en contra dun proxecto tan relevante para San Salvador, eso terá que explicalo. E terá tamén que explicar o presidente da plataforma esta que crearon para enganar os veciños en período electoral, terá que explicar tamén como está en contra dun proxecto tan relevante para San Salvador. Creo que é fundamental que o explique. Con respecto ao Xacobeo, creo que hai un consenso importante con respecto á relevancia que ten o Xacobeo en todos os eidos, turístico, cultural, desde o punto de vista histórico, a posición que nos dá a nivel mundial, porque Galiza é coñecido e Santiago é coñecido en todo o mundo precisamente por ter esta xoia histórica que é o Xacobeo, e creo que calquer persona con un mínimo de sentido común e con un mínimo de cabeza non pode cuestionar o que o representa o Xacobeo, o que representa económicamente para Galiza e o que representa como patrimonio cultural incuestionable. É dicir, isto calquer país do mundo rompería os cornos para conseguir ter algo tan relevante como é o Xacobeo. Por lo tanto, creo que en Galicia, salvo excepcións de algún loco e de algún desequilibrado, parece razonable que hai un certo consenso en canto a que o Xacobeo é importantísimo. Por lo tanto, todo o apoio, todo o noso recoñecemento, creemos que hai que afondar profundamente en poñelo en valor, en mellorar, en, como temos dito, facilitar a seguridade para os peregrinos naquelas zonas polo que transcurre o camiño e as súas variantes. En ese sentido, consideramos que era importante que en Pollo, nunha zona perigosa, porque así non o teñen transmitido en numerosas ocasións, que é importante que, bueno, facer un esforzo para que a PO 308 se acondicione as beirarrúas, sobre todo tamén neste tramo donde transcurre a variante espiritual. Creemos que é unha oportunidade tamén para reclamalo e para instar as institucións que teñen que leválo a cabo, pois que o fagan. Bueno, ainda que a PO 308 sabemos todos perfectamente que toda ela ten un uso moi intensivo desde a perspectiva do tráfico e da perspectiva peonil, pero creemos que, bueno, é unha oportunidade tamén para reclamar esa iniciativa á Xunta de Galicia e así consideramos oportuno incluíla nesta moción. En calquer caso, decir eso, o noso absoluto compromiso co Xacobeo, manifestar a relevancia e importancia que ten o Xacobeo para todo o que representa económicamente, culturalmente, históricamente, o que representa de integración no mundo, o que representa de contido histórico. Isto non se pode cuestionar. Creo que hai un consenso absoluto neste sentido, salvo algunha excepción que tampouco merece a pena darlle máis importancia. Gracias. Continuamos o turno de intervencións. Portavoz do BNG. Sí, alcalde, grazas. Bueno, pois un pouco o fío das outras intervencións, efectivamente, o importante non solamente o convote, sino as accións que se levan a cabo, porque ao final, por as accións, nos coñeceredes e polos feitos tamén. Eu creo que durante todo este tempo e na historia creo que queda máis que demostrado que o BNG está a favor do Xacobeo. Igual o que non comparte o BNG é o modelo turístico e económico que ten o PP a respecto de xestionar o Xacobeo. Son cousas diferentes. Entón, a portavoz do Partido Popular
decía que, bueno, que efectivamente, que o Xacobeo engloba solidaridade, todo iso está moi ben, efectivamente, pero ten que englobar tamén outras cousas que para nós tamén son moi prioritarias na xestión, e sobre todo na xestión dunha reactivación económica tan importante como é como reactivar o turismo. E o mellor iso, pois, o modelo de xestión que leva, porque ao final o Xacobeo vai a estar aí. O que pasa é que depende dos políticos que gobernen se vai a xestionar dunha maneira ou se vai a xestionar de outra. Entonces, para nós, a esta xestión lle falta, primeiro, que prime máis a economía, que prime máis industrializar a cultura do noso país, que tamén é moi importante. Evidentemente, estamos totalmente de acordo de revertir o turismo, de revertir o noso país. Estamos tamén de acordo en que o Xacobeo non soamente sea un ano, senón que o Xacobeo se poida ampliar. Estamos de acordo co turismo sustentável, que é moi importante. Non estamos de acordo co turismo low cost do PP, que é un turismo de servizo a baixo custe, e iso non é precisamente o que apoia o BNG. Estamos de acordo co turismo cultural, estamos de acordo co turismo cultural que fomente o patrimonio marítimo, como por exemplo, vamos a Combarro. Vostedes saben que aí hai un pantalán. Bueno, pois sería tamén moi interesante que dende esa xestión que se fai para promover o Xacobeo, pois todos os turistas que poidan vir, pois que tamén poidan disfrutar dese patrimonio histórico que precisamente, pois mire, está abandonado pois pola Xunta de Galiza. Unha pena porque, dende logo, sería importante pois amosalo como, bueno, pois como parte da nosa cultura. Queremos unha xestión flexible. Vale, entonces, non estamos en contra do Xacobeo, eu creo que é obvio, e de feito, bueno, o BNG o dixo moitas veces e o posicionamento do Concello queda claro. Eu creo que tamén queda clara cal é a política do BNG a nivel local. Apostamos pola cultura, apostamos pola cultura de Poio, apostamos pola cultura do país e cremos, ademais, que a través da cultura e a través da dinamización conseguimos o motor económico que moitas veces se necesita dende as institucións. Dito isto, bueno, que agora veña o Partido Popular de Poio, porque Galiza Nova de Compostela presenta unha campaña e de pronto, bueno, pois ven Poio e atrae apoio. Oiga, pois están, a verdad que sí que están bastante atentos a todo o que fai non só o BNG, senón Galiza Nova. Os vexo preocupados, porque para traer unha iniciativa de Compostela apoio, os vexo preocupados. Dito isto, foi unha campaña que se presentou, pois igual ao mellor se equivocaron no enfoque, bueno, a retiraron. O BNG deixa de estar en contra do Xacobeo? Non. O BNG está en contra da xestión que fai o Partido Popular con campañas de autobombo a través do Xacobeo? Oiga, sí, claro, nos defendemos outra xestión do Xacobeo, con un turismo de calidade, con un turismo sustentable, e non con, non sei cal é a palabra que utilizan vostedes como un odio ao turismo, para nada, o turismo é necesario, tanto o turismo galego como todo o turismo que ven de fora, turismofobia, pero, oigan vostedes, hai que xestionalo ben, e para iso ten que haber políticos que queiran o país, e para querer o país hai que cuidalo, e despois o mostramos. Entonces, dito isto, pois vamos a votar a favor, tamén da emenda, e ademais, curiosamente, o punto 5, que tamén moi interesante engadilo, promover a cultura como un ben de primeira necesidade. Escoíteno vostedes, porque igual que vostedes promoven o modelo da Xunta, oiga, tamén teñanon en claro cando moitas veces atacan campañas que levamos a cabo dentro do Concello para fomentar a cultura. Promover a cultura como un ben de primeira necesidade, como motor de reactivación económica en dos concellos para combater os efectos COVID no sector cultural, deseñando programas e actividades para fomentar o consumo da hostelería, do comercio local, promovendo o turismo sostíbel e de proximidade. Esa é a acción, eses son os feitos que realizamos nós. Entón, votamos a favor da moción, votamos a favor do Xacobeo. Pois, por suposto que sí. Eu creo que xa queda clarificado, os vexo moi preocupados polo que fai o BNG, polo que fai Galiza Nova, por algo será, e, bueno, pouco máis que engadir. Moi ben, moitas gracias. Rematado este segundo turno o primeiro turno de intervencións, abrimos un segundo.
Sí, xa ten gracia. Sí, Rocío. Sí, grazas, alcalde. Xa ten graza que o BNG xustifique a súa oposición ao Xacobeo polo modelo productivo, porque non lles gusta que haxa emprego no turismo, na restauración, na hostelería. Xa que, segundo vostedes, é emprego de mala calidade, o modelo Xacobeo de emprego de camareros que teño lido. Entón, cal é o seu modelo? O de Ferrarense, cal é o modelo productivo do BNG? Porque non queren turismo, non queren hostelería, tampouco queren industria, como teñen demostrado intentando botar á rúa a tantas persoas que traballan na ría de Pontevedra. Bueno, en fin, inda que non o pareza, estamos de acordo nesta moción do Xacobeo e hai que felicitarse por todos, temos que felicitarnos por eso. Vamos a ver, en canto ás emendas, na quinta emenda estamos de acordo, estas emendas de adición, e no segundo punto sí que, insisto, aceptamos que as administracións teñen que adecuar os camiños polos que transcorre o Camiño de Santiago, pero todas as administracións, porque xa temos denunciado que os camiños, Camiño Cachafeiro, Camiño Armada, a ruta do Frei Martín Sarmiento que transcurre polo noso concello está sen desbrozar. Polo tanto, aceptamos o quinto punto e o segundo engadiremos a todas as administracións, porque, vamos a ver, se nos aceptamos as beirarrúas na PO 308, quero recordarlles a todos que a Xunta de Galicia leva investido 5 millóns de euros nas beirarrúas da PO 308 e o proxecto continúa, porque xa están realizados, falta o proceso de execución, é dicir, é algo que se vai facer, pero ainda así aceptámolo, porque hai que adecuar perfectamente as beirarrúas, estamos de acordo, pero todas as administracións. E ao señor Agís quería decirlle que tampouco intente trasladar o debate da outra moción a esta moción do Xacobeo, non? Porque o Campelo quedou ali, esta é a moción de Xacobeo. Fíxome gracia que penso que lle escoite decir Galiza, a simbiose co equipo de goberno vai dando os seus froitos. A compañera Silvia Díaz agradezo que para as posteriores mocións no que presenten emendas pois faga a súa nos traslade, como dixo, a súa emenda para que non pase isto outra vez. O dito, estamos de acordo, o cal compláceme. Continuamos o turno de intervencións. Silvia. Sí, por ir centrando o debate e o tema da votación, habría que ir perfilando a cuestión de esa puntualización que Rocío lle fai ao segundo punto. Claro, eu repito, o segundo punto di textualmente: instar a Xunta de Galicia a mellorar e acondicionar o tramo da PO 308, pola que recorre a variante espiritual do Camiño Portugués. Entón, si temos intención de aprobar o texto emendado, si os propoñentes aceptan estas dúas enmendas, pois tería que ir así ou fagan unha proposta. Sí, engadir e instar o resto de administracións a que acondicionen os viais da súa competencia polos que transcorre o Camiño de Santiago. A ruta Xacobeo. Bueno. Ao remate do parágrafo, entón. Se a secretaria o recolle, sería ao final dese punto onde dice en condicións de seguridade e instar ao resto de administracións a condicionar as vías que sexan da súa competencia. Quedaría desa maneira. Quero decir, Silvia, que como te decía que se o tivéramos con anterioridade, pois xa estaría, vale, isto sería máis áxil.
Pero sí, está claro que deben ser todas as administracións, porque ao igual que a Xunta xa está acometendo as beirarrúas e acondicionando, pero nós admitimos esta emenda, pero incluir todas as administracións acondicionen os viais da súa competencia polos que transcorre a ruta xacobea. Ao seu paso polo Concello de Poio. Ben, eu non tería problema en engadir esa coletilla final ao segundo punto. Despois, bueno, por facer unha pequena intervención, xa dixemos ao principio que concordábamos, era un pouco insistir en que, sendo como é efectivamente un aspecto moi relevante para o sector, sobre todo turístico, tampouco se pode fiar todo o futuro económico do país, todo o futuro económico de Galicia en centrarse no Xacobeo como único atractivo da nosa nación. Pola contra, teñen que ser os sectores productivos, a industria, a investigación, a ciencia, a tecnoloxía e sobre todo tamén garantizar as oportunidades laborais e as posibilidades de desenvolvemento personal e profesional digno para que os galegos e as galegas poidan vivir e traballar en Galicia, o igual que fai calquera país dun mundo desenvolvido, como consideramos que somos. Eso era un pouco que se quería destacar, que non simplemente facer do Xacobeo o piar de toda a economía de Galicia, ni siquiera de todo o turismo de Galicia, solamente por recalcar esa parte, e nada máis. Gracias, Silvia. Continuamos o turno de intervencións. Gregorio. Sí, bueno, a ver, con respecto ao punto, eu non teño problema en incluir outras administracións. Eu creo que había que definir que administracións son, porque non todas teñen competencia nese ámbito, pero bueno, non teño ningún problema en que se inclúa en genérico todas as administracións. En calquer caso, se fixo unha referencia a Galiza, eu falo portugués e a veces se me cola o idioma, teño esa debilidade. Con respecto ao tema de ENCE, creo que debería de ser caladiños. ENCE, estuvechedes xogando con eles por unha cuestión meramente electoral, fixos unha prórroga completamente irregular que dou como resultado precisamente a sentencia. Se en vez de engañar aos traballadores de ENCE asumírades unha opción viable, legal e xurídicamente encaixable, pois os traballadores de ENCE terían un futuro maior que o que lle ofrece o Partido Popular, que incertidumbre e incertezas. Eu creo que nese tema non podes dar moito exemplo, porque a situación actual devén precisamente dunha concesión irregular levada a cabo polo Partido Popular. Con respecto a que use o tempo, o meu tempo uso para falar do que estimo oportuno, sempre que me ciña o meu tempo. Ti falache 6 minutos 20, nadie che dixo nada, eu fago uso do meu tempo e intentarei non excederme. Con respecto a PO 308, que 5 millóns de euros será en Sanxenxo. En Pollo ainda está por ver que os invirtan. En Sanxenxo seguro que xa o fixeron. E de feito a PO 308 está toda resolta en todo o seu recorrido, exceto en Pollo. Eso demostra que o Partido Popular ten apoio e aos veciños de Pollo, que se preocupa por eles, como defende o Partido Popular os intereses dos veciños de Pollo. Podemos ver como a PO 308 está resolta en todo o seu trazado, excepto precisamente en Pollo. O mesmo acontece coa carretera de Samieira, que na parte de Meaño está medianamente saneada e na parte de Pollo ten un aspecto completamente decadente e perigoso. É pouco máis que decir, eu creo que non dá moito máis de sí, todo apoio ao Xacobeo, apoio a que se melloren as condicións de seguridade dos peregrinos e pouco máis que engadir. Continuamos o turno de intervención. Sí, Marga. Sí, alcalde, grazas. Nada, eu vou a ser moi breve e me vou a centrar no Xacobeo, que creo que é o tema da moción. Cando
unha intervención moi breve, vou a ter. Cando Rocío me preguntaba cal era o modelo do BNG, entón, bueno, mentras estaba desintervindo, dixen de que maneira yo podo explicar dunha maneira rápida e que, bueno, didáctica e que se comprenda, non? Porque, bueno, podíamos estar falando aquí longo estendido. Pois mira, moi fácil. Ti me imagino que cando tes unha casa e van a ir a visitala, pois intentas ter a túa casa o mellor posible, non? Porque cando leva xente a visita, en función de como vexan a túa casa, verás como ti a cuidas. Bueno, pois isto é un pouco igual así para que se entenda. En función de como coidemos o país, en función de como apostemos por el, pois os que veñan de fora o verán, o valorarán. E isto é a diferencia de xestionar do BNG a diferencia de xestionar do Partido Popular. Este é nada, simplemente para aclarar, eu creo que dunha maneira moi didáctica, moi doada e dentro do tempo que me permite o pleno. Logo, falabas de empregos, claro, que non se poden apostar polos empregos, dicía camareros, non? Empregos no turismo, pero non empregos precarios, empregos de calidade. E como se pode facer? Porque ti decías, bueno, e que quere o BNG? Como se pode facer? Bueno, se pode facer mellor que o está facendo o Partido Popular. E nós creemos que se pode facer mellor e temos un proxecto para facelo mellor. Se puxen un pequeno exemplo. O primeiro é que o que temos que mostrar é o noso e o temos que mostrar ben para podelo vender. E por aí creo que é xusto o que nunca fixo o Partido Popular. Entón, dito isto, para non alongarme máis, non hai ningún problema por parte do BNG que se engada que outras administracións pois tamén fan a súa parte. O que se trata é de que, bueno, de que cada administración faga o seu traballo. Non temos problema en que se engada esa colectiva. Nada máis, grazas. Gracias. Bueno, rematado o segundo turno de intervencións, hai eses 2 minutos da ponencia do ponente da moción. En calquera caso, aquí dá esa cuestión de que hai unha emenda e polo que eu fun entendendo ao longo do debate é que se acepta a emenda con esa coletilla de que sean o resto das administracións, independentemente de que eu entendo que hai administracións que en principio, polo que ves, non é que teñan moitas competencias dentro do que é o recorrido da variante, pero en calquera caso creo que non sobra, non? Hai un refrán que di que o que abunda non sobra. Entonces, bueno, se estades de acordo, se polo que entendemos o que se está de acordo é xuntar, ou eu parecido interpretei, vou pechar, alcalde, xuntar a emenda máis na mesma moción engadindo eses puntos, aprobaríamos un novo texto. Vou pechar, alcalde, porque o que votaríamos serían os nosos 3 puntos a favor por os grupos, o quinto punto proposto como emenda que aceptamos e o segundo punto que transaccionamos engadindo instar a todas as administracións a condicionar os viais que transcorren polo seu territorio. Quedaría así, dende o PP de Poio estamos orgullosos de apoiar desde sempre o Xacobeo e todo o que representa para Galicia, cultural e económicamente, como parte da nosa identidade. É importante decir que cal é o modelo do Partido Popular? Pois o modelo do Partido Popular volveuse a demostrar nas urnas hai apenas un ano, que é o que máis se parece a Galicia, e como tal sempre estaremos do lado da Galicia acolledora, da Galicia xacobea e da Galicia que no mundo representa o Camiño de Santiago. Ese é o modelo do Partido Popular, tamén en Poio, por suposto. Nada máis. Bueno, sigo insistindo de que hai un texto que creo que estamos todos de acordo e incluir o quinto punto que aceptamos e o segundo que transaccionamos, efectivamente. E que se incluye ao final de reclamar da Xunta de Galicia e tal, e tamén ao resto das administracións con competencias dentro do noso Concello, non? Porque, claro, ou algo así. Ou, quero decir que
O texto... Para evitar isto, hai que trasladarlo por escrito antes, e así é máis rápido e máis áxil. Nada, alcalde, os 3 puntos que traía a nosa moción aceptados, o quinto aceptámolo e o segundo transaccionámolo engadindo instar a todas as administracións a condicionar os camiños que transcorren da súa competencia. Xa está. Claro. Moi ben, máis ou menos é o que dixen eu, pero a emenda o que dice é, primeiro fala da PO 308. Claro, isto é, claro, a continuación, por suposto, sí, como dixo claro. Silvia Díaz, claro. Silvia, querías intervir? Sí, por aclarar o que comentábamos antes con Rocío, ao final do punto número 2, ao final, decir, e instar a todas as administracións a condicionar os viais da súa competencia. Claro. Exacto. Así é. Pois aí estamos de acordo. Entón, se a secretaria lle damos un minuto, a mellor igual podemos ler o punto. Si me parece, recojo las... Recollos, bien. En función, ya que se está grabando, si os parece, con las palabras textuales de esa transacción. Bien. Y si te parece, alcalde, si puede ser. Gracias, alcalde. Bueno, está recollido. Entonces entendo que se aproba a moción, o sea, este novo texto. A moción coas enmendas, unha aceptada e a outra transaccionada. Alcalde, expliquémolo ben, por favor. Sí. Grazas. E eu, respecto desto, que si me gustaría dicir, se me permitides só un minuto, é que a aposta do Concello de Pollo, desde que se planteou dicir que a variante, tanto unha variante como a outra, porque realmente temos, a día de hoxe diríamos que temos dúas posibilidades, os peregrinos, os camiñantes teñen dúas posibilidades, hai a que vai pola costa, que vai dirección Raxoi, e a que vai a Arminteira. Tamén me gustaría que se teña en conta eso, porque é así. E, dende logo, nós, como membros da Asociación de Desenvolvemento Local de Pontevedra, pois apostamos desde o primeiro momento, por sorte, dicilo claramente, que quen puxo a funcionar a variante, tanto unha como a outra, con todo o apoio deste Concello, foi este Goberno no seu día, e, por suposto, o esforzo que se leva feito en poñelo en práctica, poñelo en valor, e xa se dixo aquí tamén, de publicidade e de mellora de todo o camiño, ten canto a señalización, mellora dos propios viales e demais, evidentemente, o Xacobeo un pollo, e non sei se hai que dicir, pero sí que o teño que dicir porque naceu con este goberno. O sea, o Xacobeo, o que se di, o que é o Xacobeo en pollo, desde o punto de vista da promoción e das variantes que se puxeron en marcha, naceu precisamente con este goberno. E non creo que sea que se poida dicir o contrario, porque é un feito e é unha realidade. E a nosa colaboración co Camiño Portugués, neste caso cunha persona como Tino Lores, que se involucrou e que sabemos que se involucra, o noso apoio desde o primeiro momento a poñer en valor este espacio, este camiño e esta posibilidade, e de aí tamén naciron, evidentemente, outras iniciativas empresariales e de colaboración dos ciudadanos de Pollo, de veciños de Pollo, de negocios de Pollo, e que seguiremos apostando por poñer en valor e continuar poñendo en valor ese espacio, ese camiño, ese roteiro, e iso é un feito real que naceu co goberno municipal actual, con este goberno municipal. Dito isto, creo que se aproba ese texto e recollemos o acordo unánime e continuamos co pleno. Siguiente punto. Grazas, alcalde. O punto número 11 corresponde con mocións urxentes. Mocións urxentes? Sí, consta unha primeira, un primeiro expediente que elevase con carácter urxente a consideración do pleno. Ben, disculpad.
Trátase de expediente correspondente con modificación orzamentaria número 32/2021 mediante suplemento de crédito financiado con baixas noutras aplicacións, derivado por unha parte da necesidade de dotar crédito para acometer o gasto correspondente aos traballos de iluminación da planta alta do Concello, así como tamén da necesidade de financiar a modificación do contrato de obra e cambio de cuberta na casa consistorial adxudicado a empresa Construcciones Orega SL actualmente en execución. Consta no expediente proposta do Concelleiro de Urbanismo de 26 de xullo de 2021, memoria da alcaldía desa mesma data e informe de intervención igualmente de 26 de xullo de 2021. Alcalde, non sei se queredes que lle dé a lectura as aplicacións e os importes que se modifican e primeiro votar a urxencia e despois dar conta. Sí, este punto urxente que se plantea desde o Goberno ten que ver coa reforma da Casa Consistorial, do que se trata de votar a urxencia por cuestións necesarias para poder rematar esa obra, así que vamos a votar primeiro a ausencia da proposta e depois debatimos ou comentamos a cuestión de fondo como dicía Paula, tamén as cuestións de presupuestarias e demais, e tamén, por suposto, atender aquelas preguntas que se poidan facer. O proceso, polo tanto, sería a votar a urxencia primeiro, vamos a proceder a votar a urxencia. Facémolo de maneira nominalmente, ou se os portavoces se acepta a inclusión, pois... Sí, estamos de acordo. Sí, a favor. Sí, estamos de acordo. Nos vamos a abster. Vale, entonces, coa abstención do Partido Popular. Bueno, pues continuamos entonces. Ben, grazas, alcalde. Ben, proposta na que se inclúen como pronunciamentos xunto co xa indicado coñecido o contido do informe emitido pola interventora municipal e ante a necesidade de dotar crédito suficiente e adecuado para os gastos mencionados na memoria da alcaldía, propoño, primeiro, proceder a aprobar a modificación orzamentaria número 32 de 2021 mediante suplemento de crédito financiado con baixas noutras aplicacións nos conceptos e contías que se sinalan a continuación. Aplicación 9331-63201, xestión do patrimonio, edificios e outras construccións, importe 23.460,76. Aplicación de alta, na que se dá de alta a crédito 920-63200, Administración Xeral, edificios e outras construccións, por importe de 31.559,79 euros. En total, se pretende modificar estas dúas aplicacións por un importe total de 55.020,55 euros, procedendo a baixa polo mesmo importe na aplicación orzamentaria 171-62500, adicada a partes e xardíns e mobiliario. En segundo lugar, que se someta ao trámite de información pública a aprobación do expediente de modificación orzamentaria tal como se establece na legislación aplicable. Grazas, alcalde. Moi ben. Gracias, Paula. Abriremos un turno de intervención para este punto. Empezamos o concelleiro de Facenda. Xulio. A proposta é do Concelleiro de Urbanismo, Sí, bueno, pues perdón. Me das a palabra, alcalde? Por suposto. Ben, se trata dunha modificación para abordar unha obra necesaria que non é financiable dentro do que está previsto no proxecto de mellora da coberta do Concello, donde se plantexa a mellora das conduccións do cableado do todo o Concello, que antes se transcurrían pola parte alta do forxado, que hai que pasar a parte baixa, a sustitución do sistema de iluminación por un sistema máis eficiente nesa planta alta e ao mesmo tempo o axuste do sistema de renovación e ventilación de aire. Por lo tanto, para abordar esa obra que propuxo o arquitecto en función das necesidades que conleva
na planta primeira, pois abordamos esta modificación de crédito para facerlle frente a ese gasto. Ese é o motivo desta modificación orzamentaria. Moi ben, gracias. Continuamos o turno de intervención. Se hai alguna palabra. Silvia? Sí, bueno, explicou no concelleiro de urbanismo. Nada que engadir. Moi ben. Alguna máis? Alguna intervención? Ben. Partido Popular, alguna intervención? No, nos vamos a manter a abstención, porque é un punto que non pasou por comisión ni nada, chegou ahora mismo aquí a pleno, e vamos a manter a abstención tamén na votación. Ben. Entonces, si xa a postura, eu entendo que os portavoces está clara, pois, se vos parece, procedemos á votación. Sí. Recollemos a votación nominal e a secretaria irá chamando. Vale. Gracias, alcalde. Agis Gómez Gregorio. A favor. Barreiro Lubián Xulio. A favor. Besada Lores María Consuelo. A favor. Calas Moreira Margarita. A favor. Cochón Castro Rocío. Abstención. Díaz Iglesias Silvia. A favor. Domínguez Álvarez Manuel. Abstención. Fernández González Rosa. A favor. García Freijeiro Marcial. Abstención. González López Mariche. Abstención. Martínez Blanco Xosé Luis. A favor. Molles Martínez Ángel. Abstención. Muiños Balea Cándido. Abstención. Pereira Martínez Sergio. Abstención. Rodríguez Alonso Raquel. A favor. Torres Balea María Natividad. Abstención. Y Sobral Fernández Luciano, presidente. A favor. Ben, pois o resultado da votación, alcalde reflicte 9 votos a favor e 8, abstencións. Moi ben. Algunhas cousas urgentes? Sí. Elévase en segundo lugar e por razóns de urxencia un segundo expediente ben. Expediente relativo ao expediente o 4192-2019 co seguinte obxecto, levar a consideración do Pleno a aprobación de convenio de colaboración Iluminación Sostible Oitava financiado polo FEDER a través de convocatoria de axudas a entidades locais para proxectos singulares que favorezan o paso a unha economía baixa en carbono do Instituto para a Diversificación e Aforro da Enerxía no marco, do Programa Operativo FEDER de Crecemento Sustentável de 2014-2020. Consta no expediente informe do enxeñeiro municipal de 14 de xullo de 2021, informe de secretaría de 14 de xullo de 2021, informe de intervención de 27 de xullo de 2021. Non sei se queredes, alcalde, que dé a lectura aos pronunciamentos que se elevarían a consideración antes de votar a urxencia. O motivo da urxencia é poder prestar aprobación ao convenio. Alcalde. Sí, claro, pero que deberíamos conocer, non sei que o ponente o faga de palabra, pois... Si o explico, se queredes, é moi sinxelo. Pois vale. A ver, isto se trata de suscribir un convenio coa Diputación de Pontevedra,
unha vez máis, obras. É un convenio dunha subvención que se solicitou a través de promoción económica, para fondos do IDAE, pero a través da Diputación de Pontevedra, polo tanto hai que formalizar esa achega. A cuantía, creo que recordar que son 220.000 euros, creo recordar, representa a implantación de puntos de alumeado eficiente, de baixo consumo, con tecnoloxía LED que vai a permitir un aforro moi relevante. Estamos falando de ao redor de 501 puntos de luz. En diferentes zonas do concello, estamos a falar de Avenida de Colón, na zona de Puntadas, Saíñas, na zona de Camiño Bocas, todo ese entorno, Avenida de Colón hacia a Rúa Oliveira e demais. O que se fai é precisamente ir sustituindo aquelas que supoñen un maior aforro polas súas características, pola a propia demanda de enerxía, tamén se modifican os contadores, co cual hai que axustar os contratos. Se actúa sempre priorizando un maior aforro, non? Tamén se vai actuar en Pomar, en Pontevedra, no entorno de Pomar, Publicada, Tarrío, diferentes zonas en Samieira. Tamén se aborda en Raxó, na zona do Paseo Marítimo, Camiño da Igrexa, na zona de Leopoldo Nóvoa, na subida Camiño da Granxa, a subida, na zona tamén do entorno de Rabo de Porco, en fin. Se actúa tamén na zona de Riodama, en Samieira, máis pegado a PO 308, nese complexo de rúas, na subida en Samieira hasta a plaza de Alfredo Romai, toda esa parte da PO 308 que ten luminares de moito consumo, unha serie de viales adyacentes nese entorno. Si son 501 luminarias, como teño dito, vai a representar un aforro que porcentualmente o 59% se reduce o consumo, vai representar ao redor de 14.000 euros anuais de aforro, e a chega que ten que facer o Concello son 20.000 euros, é dicir, son 200.000, que antes me equivoquei, dixen 220, son 200.000 euros, dos cales a Diputación aporta 180.000 euros a través de fondos de IDAE, e o Concello aporta 20.000. Prácticamente no primeiro ano xa co aforro enerxético que representa xa se cubre a aportación municipal. Eso é o obxecto do convenio que temos que firmar coa Diputación, e queremos que incide tamén nesta política que temos de aforro enerxético que levamos desenvolvendo dende hai tempo. Creo que coinciden os datos económicos dos que falaba Gregorio, e creo que xa está explicado, co cual abrimos o turno de intervención se é necesario para que cada un... Sí, tamén dicindo á secretaria que debemos de darlle a urxencia, aprobar a urxencia, pero bueno... Non estamos a favor tanto da urxencia como da aprobación, da firma do convenio. Perfeito, tens que perdonar, perfeito que se aprobara xa antes de falar o tema da urxencia. En calquera caso, efectivamente, o Partido Popular xa se acaba de manifestar, o resto dos grupos... Sí, a favor de ambas cousas, tanto da urxencia como de suscribir o convenio. Vale, entendo. Igual, alcalde. Moi ben, pois entón, Paula, recollemos a aprobación de urxencia e tamén a proposta para a aportación municipal dos pedidos. Os pronunciamentos que formarán parte do acordo que así se adopte serán, en primeiro lugar, sinatura polo señor alcalde, a aprobación do convenio relativo ao proxecto Renovación de Iluminación Pública de varias zonas do Concello de Poio para a mellora da eficiencia enerxética e adaptación á regulamentación en vigor, dentro dos proxectos singulares entidades locais que favorezan o paso a unha economía baixa en carbono, tramitados pola Deputación Provincial de Pontevedra para a obtención do financiamento do FEDER a través do Instituto para a Diversificación de Enerxía IDAE ao abeiro das subvencións reguladas polo Real Decreto 616/2017.
Segundo, dotación económica para o proxecto de renovación e iluminación pública de varias zonas do Concello de Poio para a mellora de eficiencia enerxética e adaptación á regulamentación en vigor dentro dos proxectos singulares de entidades locais que favorezan o paso a unha economía baixa en carbono a asinar entre o Concello de Poio e a Deputación Provincial de Pontevedra para obter o financiamento do FEDER a través do Instituto para a Diversificación de Enerxía IDAE o aveiro das subvencións reguladas por o Real Decreto 616-217 dotado cun orzamento de 203.578,32 euros, dos que 162.862 máis 20.000 corresponderán á achega obxeto da petición a IDAE e Diputación Provincial de Pontevedra e 20.715,67 euros á achega municipal con cargo a fondos propios. Terceiro, o Concello de Poio asume o compromiso de aportar os 20.715 euros do orzamento xeral municipal, crédito necesario para poder facer fronte á achega municipal sen que se precisen permisos ou autorizacións sectorais por la natureza da actuación. Cuarto, declarar que a finalidade obxeto de subvención é unha competencia municipal de acordo co artigo 7 da Lei 785 de 2 de abril de bases do réxime local e dar conta do acordo a o quinto dos puntos está xa superado porque facía referencia a dar conta a Comisión Informativa de Facenda para posteriormente o pleno, desculpade. Por lo tanto, queda aprobada a adhesión a este convenio coa aportación municipal correspondiente. Así o interpretei, así o entendín. Todos os grupos estamos de acordo. E así se recolle. Continuamos a unha moción máis urxente. Alcalde, se me permite, Sí. non sei se é o momento oportuno que me corrixa se ten que ser agora ou en rogos. Eu quería propoñer ao pleno unha declaración institucional. Non sei, Paula, secretaria, perdón, se é o momento ou ten que ser en rogos. Primeiro vamos a resolver. Mocións non existen. Non hai mocións urxentes, polo tanto, pasaríamos ao apartado de rogos a preguntas. Eu creo que sí. No ruego se pode facer a proposta que consideres. Moi ben, pois eu quería... perdón. Sí, Gregorio. Eu quería propoñer unha declaración institucional do Concello de Poio en apoio aos veciños prexudicados por la instalación dos eólicos no Monte Castrobe. E quería propoñer 3 puntos, se o tendes a ben, que é instar a Xunta de Galiza a que denegue a autorización, instar a Comunidade de Montes de San Xoán a que se opoña a ubicación no seu territorio e mostrar o apoio do Concello aos veciños danificados pola instalación dos eólicos. Creo que é un momento oportuno tamén de que o Concello se posicione nesta problemática que está surxindo en canto á instalación dos eólicos no Monte Castrobe. Considero que o Pleno debería apoiar unha declaración institucional posicionándose con respecto a este tema. Bueno, máis que un ruego é unha proposta, case se podería considerar unha proposta. Bueno, en calquera caso, está planteado e eu gustaría que, en todo caso, que dado que propón que sea o pleno, pois que os demais grupos tamén se manifesten e se recolle. Eu creo que igual era mellor convocar unha xunta de portavoces e formalizar unha alegación, porque ao final, a ver, vale, non hai problema, podemos facer pero eu creo que de alguna maneira igual era mellor convocar unha xunta extraordinaria de portavoces e formalizar unha serie de alegacións e presentar legalmente o que son as alegacións, porque si facemos aquí, non sei, unha declaración de intencións, pero se non formalizamos ningún tipo de alegación, non sei hasta que punto será... Sí, bueno, si se me permite, Ángel, o das alegacións é evidente que hai que formular alegacións na medida das posibilidades, unha vez que tamén se dé a coñecer
o alcance do proxecto, pero, bueno, entendo que a declaración institucional que bueno, pues, o próximo pleno vai a producirse dentro dun mes e creemos que oportuno sería posicionarnos neste momento na medida en que se pode conceder a autorización neste plazo, non? Entón, ao marxen de que consensuemos as medidas e as alegacións que fagamos ao proxecto, se así o estimamos oportuno, de facelo en consenso e buscar un acordo que sería estupendo que todos os grupos estuéramos neste sentido, estuéramos pois, na mesma liña, non? Pero creo que a declaración institucional ou a facemos neste pleno ou seguramente no seguinte chegue tarde. Eu penso que as dúas cousas serían complementarias, quer decir, podemos aprobar hoxe unha declaración institucional, nos en Avante Pollo estamos rotundamente en contra da instalación das eólicas, por outra banda, pues, tamén é interesante o que aportaba o portavoz do Partido Popular, convocar unha xunta de portavoces extraordinaria e aí pues, materializar a concreción do que serían esas alegacións. Me parece que non unha cousa non exclúe a outra. Sí. Só unha cuestión por partes. No mes de maio, cando trouxemos unha moción do BNG, se recollaron uns acordos onde o pleno da corporación, non lembro agora se foi unánime ou non, a verdade non o lembro, se foi unánime, o sea, se tamén votou a oposición a favor, non o sei. Pero sí que se recollía un dos acordos o rexeitamento do Concello de Pollo a calquer tipo de parque eólico que tamén pudera afectar no Concello. Eu creo que primeiro deberíamos de revisar ese proxecto, que é un proxecto que ademais está en exposición pública onde hai un plazo de alegacións de un mes, mirar pormenorizadamente, eu creo que non vai a ter unha alegación, senón que vai a ter moitas, dende o BNG que vamos a dicir, levamos coa campaña dos eólicos meses, eu incluso lembro que aquí se truxo a moción e hubo que lle parecía raro que o BNG presentara unha moción dos eólicos porque que problema había dos eólicos en Pollo? Home, pois é evidente que a vista está, agora está afectando a unha parte, a bastantes, a unha zona bastante concreta do Castrove, non solamente o Concello de Pollo, senón que tamén entra o Concello de Meis, o Concello de Barro, me consta que os concellos tamén van a iniciar diferentes xestións, entón, pareceme ben o que di Gregorio, evidentemente, amosar unha vez máis e a nosa disconformidade e rexeitamento aos parques eólicos pois dentro do Concello. Eu xa digo, non lembro se a outra moción foi por unanimidade e bueno, o consultarei despois. E logo, por outra parte, pareceme tamén ha caído o que dio o portavoz do Partido Popular para facer unha xunta de portavoces, porque eu creo que deberíamos incluso tamén dar a oportunidade aos veciños tamén para que poidan alegar o documento. E despois tamén dar a coñecer cales van a ser todas as repercusións que van a ter eses parques eólicos, pois igual que en todo o país. Entón, dito isto, hai un acordo do mes de maio a ese respecto, creo que debemos de facer unha xunta de portavoces e, por suposto, dende o BNG, pois vimos facendo este traballo e, dende logo, o facemos aquí de Pollo, de feito xa o iniciamos, non é o que pasa que, bueno, sí que coidábamos que a hora de facer alegacións queríamos pormenorizadamente pois ver todo o que é o proxecto, que ademais, digo, está a exposición pública e se pode consultar. E nada máis, dito isto que eu creo que se debería de recoller os tres acordos. Xunta de portavoces, unha vez máis o resortamento do Concello de Pollo e logo, pois, a partir de aí, unhas alegacións conxuntas a ese proxecto e ao seu impacto medioambiental sobre o noso Concello. E logo tamén escoitar, bueno, pois un pouco o que van a decir tamén outros concellos afectados. Pero, bueno, evidentemente, nós o que primeiro teremos que ver é como afecta os nosos vecinos. Nada máis. Sí, bueno, a ver, entendo que a moción era un poquinho máis genérica, non, no ámbito, digamos que este proxecto concreto non se coñecía a aquela altura, pero eu estou de acordo en facer unha declaración institucional cos puntos que propuxen, convocamos unha mesa para coordinar e establecer pois, as alegacións o máis consensuadas posibles contra ese proxecto, e logo, evidentemente, pois, habrá que mobilizarse e facer accións que busquen pois, defender o territorio e defender pois, efectivamente a integridade
que defenden os veciños dese entorno. Entón, se vos parece ben, facemos a declaración e quedamos convocados para esa mesa de traballo ou de portavoces para acordar as accións ou acordar efectivamente como enfocamos as emendas. Eu creo que primeiro temos que ter máis información, unha información máis extensa de cara á redacción desas emendas, das alegacións, perdón. Creo que necesitamos ter un coñecemento máis profundo, non, do proxecto e das repercusións que ten sobre o entorno, pero, bueno, a declaración institucional, eu creo que nese sentido, se estades de acordo, creo que pode estar ben, é dicir, mostrar o rexeitamento, instar a Xunta a que denegue a autorización e tamén instar a Comunidade de Montes de San Xoán a que, bueno, pues, que defenda que non se instale no seu territorio. Xunta e Estado, porque en algúns sitios se está vendo que lle están dando un informe desfavorable á Xunta e despois o Estado se está aprobando. Logo, a mellor non estaba de máis instar tanto Xunta como Estado. Se pode instar ao Estado, si. Polo tema dos antecedentes GAE, porque hai algúns parques que foron informados desfavorablemente pola Xunta e despois foron aprobados polo propio Estado. Tamén engadiría que se instara tamén a participar, porque eu creo que é importante, porque ademais é afectada a comunidade de Montes de San Xoán, porque eu creo que tamén terá moito que decir aquí. Bueno, se vos parece, con respecto ao que decías, Ángel, do Estado, si é certo que o Estado tamén fai referencia aos criterios de sostenibilidade para que encaixe cos criterios de sostenibilidade que plantea o IDAE e demais, pero, bueno, digamos que a autorización en canto a licencia, pues, depende da Xunta, ¿no? Pero non hai ningún problema en instar tamén ao Estado, sin ningún problema. Pois xa digo, a autorización que dá o Estado é máis genérica en canto ao nivel de eficiencia que ten a instalación. Se vos parece, propoño unha redacción e aprobamos, si, vos parece? Ou concretamos xa a redacción agora? Podemos concretar na Xunta de Portavoces. Unha solución sería mostrar o apoio que, si me parece que o que se dixo ao principio, a corporación mostra o seu apoio aos veciños afectados e posteriormente nos emplazamos a unha reunión da Xunta de Portavoces, se pode ser o próxima, ou esta semana xa, ou mañá, ou pasado, para estudiar o proxecto e presentar todas aquelas alegacións que sean necesarias. Me parece ben. Facemos unha aposta máis xenérica de cara de apoio aos veciños afectados e logo decidimos efectivamente o alcance da redacción e do ámbito a que instamos e demais. Me parece razonable. Recollemos o apoio da corporación. Entendo que de todos os grupos demostramos o noso apoio aos veciños afectados e nos convocamos a unha reunión, se pudera ser mañán, pois a facemos mañán, se non facemos o xoves. Para o próximo xoves, Xunta de Portavoces. De acordo? Moi ben. Si, alcalde, eu teño un rogo máis. Sí. Un ruego, sí. Sí, Pepe. Eu non sei se é un pouco irregular ou un ortodoxo, pero como nun problema de asinaturas, me parece tamén bastante urxente, porque é para que se me permitira dar conta do acordo da Mesa en Defensa dos Dereitos do Concello de Pollo e darlle traslado deses acordos que xa están asignados por todos os grupos políticos, por os 4 grupos políticos que conforman a corporación, e a Xunta de Galicia, concretamente a Consellería de Sanidade e aos Sergas. Pero, se me permites, o rogo é un rogo para que se autorice remitir ese acordo e que os portavoces, eu diría que a mellor eso se resolve con convocar os portavoces e... Non, os portavoces están convocados, o sea, asignaron o acordo. O que pasa que houve un problema con un dos portavoces que non pudo asignar hasta que chegou a asignar a súa asignatura onte mismo e tuveron que volver a asignar os outros portavoces. Entón non se pudo trasladar ao pleno en tempo e forma. Pero cal é en concreto o rogo?
Para que a secretaria recolla en acta cal é o ruego. Vamos a ver, a situación que estamos vivindo ahora mismo no Concello de Pollo con respecto á atención primaria é bastante grave e urxente, non? Estamos tendo unhas situacións bastante complexas que ademais se van por palabras en reunión que tiven co xerente, coa médico encargada da atención primaria na nosa área sanitaria, seguramente se van a dar en agosto, porque vamos a menos médicos. O que sería trasladar os acordos que tomamos na mesa en defensa dos dereitos sanitarios do Concello de Pollo, que son 5 puntos, trasladarlos aos SAS e a Consellería de Sanidade para que poidan cubrir esas vacantes que van a quedar, van a producir unha falta de atención sanitaria en todos os nosos veciños. Bueno, o que entendo é que o rogo é un rogo para que se remita ese escrito ou esas propostas que non constan aquí, que nós temos. Si, eu para que ese acordo de mesa que está asado por os 4 portavoces dos partidos políticos se lle traslado ao que é as regas e a Consellería de Sanidade. Moi ben, a secretaria recolle eso, non obstante, se hai por escrito, nos gustaría que mañán que o pasedes por escrito o registro para poder, se é posible, pois recoller ese... Non, pasámoslo escrito, témoslo escrito asignado por os 4 portavoces, que ten un problema coa de un portavoz, e cando chegou esa firma de novo dese portavoz, tiveron que firmar os outros, entón non podemos chegar. Moi ben, pois recóllase o ruego. Siguiente. Sí, temos unhas preguntas, alcalde. Sí. A primeira é para o Concelleiro de Urbanismo. Vamos a ver, o 18 de maio e o 8 de xuño, dende o noso grupo, trasladamos á Comisión de Urbanismo unha queixa veciñal por unha canalización de augas no Pereiro e preguntamos se o Concello fixera un proxecto para esta actuación. Os veciños, pola súa banda, tamén presentaron un escrito por rexistro pedindo que se lle dese traslado do proxecto e como non se a espera. E a pregunta é, existe o proxecto para esas obras de canalización de augas que inutilizaron parcelas privadas dos veciños e cando teñen pensado solucionar o problema que crearon e causou graves danos nas leiras do Pereiro? Sí, a ver, con respecto a peticións, eu creo que xa temos falado deste tema. Non se trata, é unha obra de tubaxe que non require proxectos, se fixo por medios municipais. En calquer caso, é unha tubaxe que xa existía, non se fixo unha tubaxe a maiores. E cando fala dos veciños, me imagino que se refira a un veciño. Entendo, non? Porque nós estuvemos ali en moitas situacións o que plantean de retirar unha tajea de agua que existiu toda a vida non se pode levar a cabo. En calquer caso, eu non... Vostede me pregunta a min, pero, bueno, é un tema de servizos e obras, non é tanto de urbanismo, pero estou perfectamente ao tanto do asunto. O que esa canalización existiu toda a vida, antes recollía a agua da cuneta, e agora parte da agua que se canalizou da parte superior se derivou directamente por unha canalización preexistente, co cual xa non vai nin aí, pero non hai opción de sacala por outro sitio. Se toda a vida foi por aí, evidentemente seguirá indo porque non hai outra opción. Vostedes, pois, efectivamente, fan o seu traballo e nós facemos o noso, que é garantizar que o sistema funcione e que funcione precisamente por donde funcionou toda a vida. Non hai alternativa por unha cuestión de cota e, como sempre foi por aí, pois seguidno. Se minimizou o caudal na medida do posible, pero evidentemente non se pode eliminar porque non hai unha alternativa a esa canalización por unha cuestión de cota. Por tanto, entendo que se dá por contestada. Bueno, eu non sei se os veciños
afectados estarán de acordo, porque antes, si é verdade que por esa leira pasaba unha pequena cantidad de auga, pero agora coa canalización as fincas están anegadas, polo tanto inutilizadas. Por eso que vostede dixo que se iba a solucionar, non faga caso, que non se solucionou. Non faga caso exactamente de eso, porque non é así, é dicir, ali Eu vin as fincas, nos falamos vin as con leiras. todos os veciños, ali non é só hai un propietario, hai varios propietarios, ese paso existiu toda a vida e seguirá existindo, non hai alternativa, polo tanto. Bueno, vostedes se fan eco, me parece ben. Os veciños que nos ven xa teñen a resposta. Efectivamente. De acordo. Máis preguntas? Sí, teño outra pregunta para a Conselleira de Seguridade Cidadá, señora Caldas. Ben, a pregunta é en relación a, vamos a ver, o 19 de xuño enterámonos, vimos pola prensa que un anuncio que facía o seu goberno dunhas supostas plazas de aparcamento coas que contarían os residentes de Combarro no inicio da tempada estival. Pois ben, de feito, o anuncio na prensa é do 19 de xuño. E mes e medio despois, só temos este anuncio da nota de prensa porque non pasou por ninguna comisión, por moito que vostedes presuman de transparencia. Entón, a pregunta é, onde están esas plazas que anunciaron vostedes hai mes e medio e cando estarán a disposición dos veciños de Combarro? Porque no inicio da tempada estival, polo menos a deste ano, xa non vai a ser. Ben, voulle contestar, e ademais alegrame moito que me faga esa pregunta. O primeiro, mire, as prazas dos residentes dos veciños de Combarro onde tiñan que estar eran na Baixada da Chousa, no Paseo das Redeiras, se Portos non las deixara ubicar ali. Pero sabe que pasa? Que despois de 4 convenios con Portos non nos deixou ubicar ali as plazas de residentes. Entonces, que tivo que facer este goberno? Pois buscar leiras o máis próximo posible a Combarro, que ese é o traballo que estamos facendo. E iso foi o que se dixo. Por que ainda non pasou por unha comisión? Evidentemente porque se están pechando as sesións. E no momento que se peche, vai a pasar por a comisión pertinente, pasará por a xunta de goberno. Entón, que lle podo decir? Pois que as administracións levan un tempo, as cousas nas administracións non se fan dun día para outro, ter que buscar esa alternativa ben dado polo rexeitamento de Portos de Galiza que non permitiu pintar as plazas de residentes próximas a Combarro, isto quero dicilo alto e claro, sobre todo na baixada tamén da Chousa, que tamén é zona portuaria, e despois de varias reunións que o que sería o máis flexible para os residentes sería poder aparcar ali e logo, evidentemente, poñer outras leiras para dar salida aos turistas ou a outros servizos que se necesiten en Combarro. E grazas por facerme a pregunta, porque así, ademais, o podo decir alto e claro. Portos non deixa aos veciños de Combarro aparcar na Baixada da Chousa en Paseo das Redeiras. Dito isto, que fai este goberno? Buscar solucións. E foi o que fixemos. Entonces, máis pronto que tarde terá noticias por aquí, pola comisión, e esperamos se os trámites administrativos nos deixa, porque isto vai de trámites administrativos, esperamos poder telas habilitadas o antes posible. O Gallá, Portos de Galiza, nos deixara pintar as prazas de residentes onde tiñan que estar, que era no entorno de Combarro. Ahora, pois teremos que buscar, estamos xestionando por en marcha leiras que están o máis próximas posibles. Pero que quede claro, cal é a intención deste goberno e o que fixo. Nada máis, eu creo que será por contestar a pregunta. Sí, vamos, que en resumen, que as prazas que anunciaron al principio no 19 de xuño non existen. Levan tempo, claro que leva tempo, pero o aparcamento é unha competencia municipal. Entón, o problema do aparcamento en Combarro sabe o vostede, seino eu, sabe todo o pleno e todo o pollo. Así que, por favor, o anuncio ese de que se están pechando as xestións, dime, madre mía, bueno,
Vale, que non hai, de acordo. Mire, eu Pois creo que aprobamos No, o... Mire, a pregunta alcalde, non- Non aprobamos o xeneran debate. regulamento... Perdone. Non creo que aprobamos... As preguntas. preguntas non son debates. Efectivamente, Eu creo que está que contestada. Non se dan debate. para Está cumplilo. Margarida, non se dan debate, grazas. A pregunta contestouse. Podes chamarme Marga se queres. Mira, aprobamos Vale. o regulamento para cumplilo. Sí, E por- tires a primeira por eso que te digo. revocas a él. Por Entón, eso te digo. cando se contesta unha pregunta, se Unha queres terceira facer pregunta e debate, última e xa facemos acabamos. debate. Porque Bueno. é moi Pero tarde ser e teño respetuosa co regulamento que temos, porque teño podemos 3 horas falar todo. unha Perdón. fractura de perna que me teño que levantar. Ben, Bueno, por pois, último, home, os unha demais temos pregunta outras para a cousas que tampouco conselleira vamos de a contar Deportes, aquí. unha pregunta para a conselleira de Deportes, cal é o motivo do cambio de denominación das escolas deportivas Poio e a creación do Club Fútbol Base Poio? Pois a verdad que estou de sorte que me preguntes isto tamén, mira, porque así tamén me das oportunidade de poder De explicar, de ilustrarte. Home, se podo, sí, A se los non se che dicen ilustrados. outro día, Por que te favor, non entreteño. entren en debate. Se plantean o as preguntas e se contestan. O primeiro, bueno, a ver, alcalde, eu me estou referindo. O primeiro, a ver, eu o que peido é un pouco de seriedade. Vamos a respetar o regulamento. Se a mí me fan unha pregunta, eu a resposto. Contestada. Se entramos nun debate, pero se somos respetuosos co regulamento que temos. Mire, o primeiro, cando se forma un club en Poio, se vostede ten algunha dúbida ao respecto, o primeiro que ten que facer é dirixirse ao club, a directiva do mesmo e aclarar calquer dúbida que teña. Vale? Iso é o primeiro. Punto 1, porque eu non formo parte das directivas do club. Se formara parte da directiva, pois, lle podería decir, pero como non estou, non o sei, entonces se terá que dirixir. Bueno, hasta agora non sei se a ilustro ou a entreteño, pero vou a seguir. Bueno, as dúas cousas. Bueno, pois mire, pois ao final O segundo. ao final vamos a facer isto unha tradición. O segundo, vamos a ver, eu non sei se vostedes coñecen como funciona o deporte base do Concello. Vou explicar. Mire, o deporte base do Concello é balonmán, fútbol sala, fútbol, ximnasia rítmica, bueno, hai 20 deportes. Eses 20 deportes se xestionan dende asociacións ou dende os clubes. Ben? Hai un convenio de unha concurrencia non competitiva donde o Concello xestiona, coordina e financia. E financia 100 euros por cada alumno, aparte do que é a inscripción, que tamén vai nesa totalidade. Eso é a función que fai o Concello co deporte base, pero non para o fútbol, Rocío, senón para todos. Entón, se vostede sabe que hai un club que se conformou novo, pois terá que dirixirse ao club. Eu o que lle podo decir é que todas as modalidades deportivas no seu conxunto neste Concello teñen independencia, teñen máis patrocinadores co Concello de Poio, todos se xa dito, teñen tamén patrocinadores privados, tamén hai que decirlo, e todas teñen a súa independencia e o seu dereito a medrar. Dende o Concello, que facemos? Xestionar o deporte base, con uns criterios aprobados por todas as modalidades deportivas, que neste momento son 20, gracias ao traballo que facemos, porque se é por vostedes, seguramente que o deporte xa estaría enclaustrado dende fai tempo. E que máis lle podo dicir? Pois me dou a oportunidade de decir o que facemos co deporte base. Non sei se existe o club. Bueno, pois terá que... Pero vamos a ver, se usted sabe que hai un club, diríxase a él. Non, eu pregúntolle. Eu o que sí que lle podo decir que cando un club se registre no Concello e teña instancia do club na entrada do Concello, lle darei a información, pero igual calquer outro concelleiro. Pero se me está preguntando por un club que ainda non está registrado no Concello, terá que dirixirse ao club. Esa é a miña resposta. Bueno, nada, vou a esperar a ver se ten algunha pregunta máis ou seguimos debatindo. Eu pecho, pero espero, por se hai algunha outra máis. Ben. Sabemos que privatizaron as escolas deportivas por un informe que pediu o Partido Popular, porque as escolas deportivas, dende logo, creou o Partido Popular neste Concello. Así que, con eso que non dou por pechado o pleno. Alcalde, eu pediría que, por favor, se cumplan os regulamentos, porque aquí aprobamos o regulamento e sempre nas intervencións se pasa por alto ese regulamento. Entonces, vamos a cumplir, porque se entramos nun debate, eu lle teño que contestar a Rocío Cochón. Entón, ou somos serios e cumplimos, ou entonces contesto. Entonces, fago un chamamento a que, por favor, seamos respetuosos co cumplimento. Se me preguntou, contestei. Seguimos con debate. Está contestada a pregunta, entendo.
Está contestada, polo tanto, hai algunha pregunta máis? Bien, non hai máis preguntas, nin ruegos. Rematamos a sesión. Gracias de novo a todos, boas noites. Boas noites. E ata mañá. Boas noites. Ata mañá a todos. Boa noite.